Moi bo día a todos e a todas. Gustaríame, antes de comenzar o pleno, guardar un minuto de silencio polas vítimas da guerra de Gaza, unha masacre humanitaria que ten cebado especialmente cos civís. Así que nos poñemos de pé e ganamos. Moitas grazas. Damos entón comenzo a esta sesión extraordinaria que é a sustitución da ordinaria do setembro deste pleno a celebrar ás 12 da mañán co primeiro punto de orde do día, que é a toma de posesión de dona Paula Bouzós Barros como deputada provincial. Ten a palabra o secretario. Don Juan Pablo Castillo y doña Paula Bouzos. Toda vez que han presentado en Secretaría la declaración de bienes patrimoniales y la declaración de causas de posible incompatibilidad, así como la liquidación de la renta, no hay obstáculo legal para su toma de posesión. Prometo, pola miña conciencia e honra, cumprir fielmente as obrigas do cargo de deputada provincial, con lealtade ao Rei, gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Segundo punto de orde do día, toma de posesión de don Juan Pablo Castillo Amigo, como deputado provincial. Ten a palabra o señor secretario. Es la credencial que dije, que ya se ha recibido las credenciales. Xuro e prometo pola miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de diputado provincial con lealdade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Parabéns a Paula, parabéns a Pablo, dous compañeros que van a formar parte do equipo de goberno e desexarlles toda esa sorte do mundo. Coñezo a maneira que teñen de traballar, sei que ambos os dous van a realizar un gran traballo ao fronte das delegacións que van ostentar. É por iso que, os maiores dos éxitos, porque os vosos éxitos van a ser os de toda unha provincia que seguramente que van a chegar. Así que, xa digo, parabéns e benvidos aquí á casa de todos os pontevedreses e todas as pontevedresas para ter un papel moi importante e moi necesario. Sen máis,
Pasamos xa, entón, a parte, o punto número 3, que é a aprobación inicial do expediente de modificación de crédito número 5/2025. Ten a palabra o voceiro do Grupo Provincial do Partido Popular, Jorge Cubela. Moi bons días a todos e a todas, benvidas aos novos compañeiros a esta casa, á Corporación da Diputación de Pontevedra e ao Goberno Provincial. Este mesmo mes de setembro, o presidente da Diputación, Luís López, anunciaba nunha asamblea, nunha reunión con todos os alcaldes das distintas forzas políticas da nosa provincia, un investimento de 128 millóns de euros para pôr a disposición dos pequenos e medianos concellos da nosa provincia, a través de distintos plans. Unha cifra que non só vai xerar riqueza, unha cifra que non só vai a xerar impacto económico en cada un dos lugares e concellos da nosa provincia, sino que tamén vai a xerar emprego e vida nos distintos recunchos da mesma. Unha vez máis, o noso presidente, Luís López, máis que nunca, no ecuador do mandato, volve a demostrar que lidera o goberno máis municipalista da etapa democrática, o goberno dos concellos, o goberno dos movementos asociativos, o goberno das veciñas e dos veciños da provincia de Pontevedra. Parte do crédito necesario e suficiente dos distintos plans que o presidente Luís López lle anunciaba a todos os alcaldes e alcaldesas veñen hoxe a pleno, a través desta modificación de pleno, modificación presupuestaria, que contempla importes por 43,24 millóns de euros en créditos extraordinarios e suplementos de créditos por importe de 20,85 millóns de euros. Referíame que van valer para financiar o terceiro plan de infraestructuras deportivas posto en marcha baixo este goberno, cunha dotación orzamentaria de 8 millóns de euros. Ademais, valerá para financiar con crédito suficiente un novo plan extra, o segundo plan extra, que acumulado ao anterior supoñen o plan extraordinario de maior investimento aprobado nunca nesta casa. 35 millóns de euros. 43 millóns de euros que van a estar postos a disposición dos concellos e dos gobernos municipais para executarse no 2026. Ademais, temos a boa nova, a través do suplemento de crédito, da amortización do préstamo contraído polo anterior goberno provincial por importe de 20 millóns de euros para financiar parte do RAPCON. Isto vai permitir á Diputación non só amortizar e liquidar este préstamo, senón aforrar en xuros de demora unha cifra próxima aos 4 millóns de euros. Hoxe, volves a demostrar que cando se traballa para todos e para todos, un goberno é eficaz para cumplir as expectativas da poboación, dos gobernos municipais e da propia Diputación. Polo tanto, este expediente que aprobamos inicialmente, que se someterá hoxe á aprobación do Pleno, estará exposto á información pública por un prazo de 15 días hábiles para poder entrar en vigor e aplicar dentro do exercicio 2025 a convocatoria das bases que hoxe tamén traemos a pleno. Máis nada, presidente. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra o voceiro do Bloque Nacionalista Galego, deputado César Mosquera. Grazas, señor presidente. Bo día a todos e a todas. Eu non sei se estamos xa en algunha campaña electoral porque o mitin que nos acaba de soltar o señor Cubela pois ten máis características dunha campaña electoral que dunha intervención nun pleno. Hoxe traemos ben a pleno unha modificación de crédito que posiblemente sexa a máis grande que houbo nunca nesta casa, consecuencia de que a situación económica é moi boa en contra do que dixeron ustedes, desmentindo o que dixeron ustedes no seu momento. Ben, en intervencións previas, este grupo falou de moitas cousas, pero unha en concreto era que había que amortizar a débeda, non? Ben, débeda que no ano 15 era de 42 millóns e no ano 23 era de 20, o sea, que o anterior goberno amortizou a mitade, co cual ustedes agora pois amortizan o resto porque era unha obriga e demais. Dixémoslle que o fixeran e saliron
e volveu salir un esperneando dicindo que o problema era do anterior goberno. Bueno, ainda boa que hubo un anterior goberno para botar a culpa, senón estarían ustedes perdidos. E houve outra cuestión que se dixo cando foi o anterior plan extra, que era que, tal como estaban facendo, conxelando, limitando ao mínimo as cantidades que lle transferían aos concellos de Pontevedra e Vigo, pois que iba a pasar que concellos que teñen a cuarta ou a quinta parte ou a 10ª parte ou menos dunha desas cidades iban a levar máis fondos do que levaban as cidades. Eso pasou. No ano 24 hubo varios concellos, algún que, pois Estrada, Lalín, Vilagarcía e algún máis se suman todas as liñas, se suman a de deportes e outras, que levaron máis fondos co que levou, por exemplo, o Concello de Pontevedra ou comparativamente levaron, con respecto a Vigo, moito menos. Miren, desde logo non é nosa intención montar ningunha batalla, ningunha guerra localista, pero hai unha realidade que tal como están facendo, resulta que a proporción do total de transferencias que se van aos concellos desta Diputación, en estes momentos, a Pontevedra e a Vigo, sobre todo a Pontevedra, pero os dous, é a menor que recordo nunca desde o ano 99. A menor, claramente, clarísimamente. Hombre, creo que podían ustedes facer un esforciño e recompoñer eso. E non me veñan con que fan moitas cousas en Pontevedra e Vigo, que fan o Cinefraga ou que sexa. Eso sería do mesmo orden. Por exemplo, que a Xunta lle digo ao Concello de Santiago, pois o que mete na Cidade de Cultura pois é para o Concello de Santiago. Non o que mete nas sedes centrais, non o que mete nos edificios, o que sexa. Non fagamos trampas e fagamos contas extrañas. O que é capítulo 7, o que se demanda, ou, aunque o faga a Diputación, demandas dos concellos, non de Pontevedra e Vigo, pois están sendo ninguneadas, están sendo rebaixadas, minorizadas. Como digo, non recordo nunca, nin con Abeledo, 99-2003, que a Diputación estaba moi mal económicamente, transfería menos aos concellos, pero proporcionalmente facía un esforzo maior con Pontevedra e Vigo do que se está facendo hoxe. Bastante maior. Creo que o avisamos, e o dixemos por activa e por pasiva, que ia pasar isto, vai volver a pasar, este ano vai haber concellos incluso de 15.000 habitantes ou de 12.000 que van levar máis que Pontevedra, que ten 7 veces máis población. Creo que non é de recibo. O presidente se dixo, se repiteu, e demais. Se a Diputación dedica pois X millóns, se dedica o 4%, por exemplo, a Pontevedra, pois é o 4%, pero se dedica o doble, pois non pode dedicar o mesmo que antes, porque entón está rebaixando, e xa digo, sucede eso que sucedeu, e vai volver a suceder. En concreto, ainda a modificación de crédito, 43 millóns para os concellos, 43.200, para Pontevedra, 0, para Vigo, 0. A maiores do que xa está no orzamento, pero tamén está para os outros concellos. Se advirteu, se readvirteu, de verdade non temos ninguna gana de ninguna guerra localista, pero creo que clama o ceo. O mismo faríamos se fora outro concello, se fora o Concello de Marín ou de Cangas ou de o que fora, o mismo faríamos. Así non podemos votar a favor, votaríamos a favor da modificación de consumo gusto, pero así non podemos votar a favor. Ten a palabra a dona Ana Laura Iglesias, voceira do Grupo Provincial Socialista. Moitas grazas, presidente. Primeiramente, sí que nos gustaría facer unha mención a que, ata o de agora, no pleno provincial desta institución, sempre que se gardou un minuto de silencio ou se propuso algún tipo de declaración institucional, foi algo que se consensuou anteriormente con todos os grupos políticos que conformamos este plenario, cousa que non aconteceu con este minuto de silencio que propuso a presidencia, o que non quere dicir que, obviamente, secundábamos este minuto de silencio, como así aconteceu no día de onte no pleno do Concello de Vigo, no que se propuso por parte da presidencia ao resto de grupos políticos gardar un minuto de silencio en apoio á poboación gazatí
todos estuveron de acordo. Neste caso non se fixo e nos gustaría que, bueno, inda que sexa solo por lealtade, por decoro, hacia o resto de grupos que conformamos este plenario, pois a próxima vez se nos comunique con anterioridade. Inda así, como digo, benvidas e benvidos, señores e señores do Partido Popular, a defensa do pobo gazatí. Solamente comentar que non está ocurrindo unha guerra en Gaza, o que está ocurrindo é un xenocidio, podemos chamarlle as cousas polo seu propio nome. Así que, bueno, pois benvidas e benvidos á posición que mantuvo dende un principio o presidente do Goberno Pedro Sánchez de defensa do pobo gazatí, que nos enorgullece a todas e a todos os e as españolas. Comenzando por este punto, agora sí, que traen vostedes aquí, esta modificación orzamentaria, vamos a dicir un pouco que máis do mesmo do que veñen facendo vostedes. Esta modificación orzamentaria, primeiramente comentar que, como ben se reflexa na proposta de acordo a este pleno, está financiada con maiores entregas á conta da PIE 2025, é dicir, con maiores ingresos por cesión de impostos do Estado presidido por Pedro Sánchez e o resto co remanente líquido de tesourería. Entón, claro, a nos veñe, como non, á cabeza aquelas preguntas que se facía o señor Cubela, onde quedara aquilo de que Pedro Sánchez nos rouba ou de que non se podían empregar os remanentes. Claro, xa é a terceira ou a cuarta modificación que traen vostedes á aprobación deste pleno, financiado precisamente con eses remanentes líquidos de tesourería que vostedes tanto se cansaron de decir que non se podían empregar. Son vostedes expertos e expertas en reproducir o argumentario de Génova en todas as administracións públicas, pero despois demostran pouca coherencia porque se acollen a todas as medidas económicas e sociais e de calquera índole do goberno de Pedro Sánchez, ese referente internacional nos asuntos que nos afectan a todas e a todos no día a día, como é, por exemplo, os fondos Next Generation, a excepción ibérica, ou estes días, como acabo de relatar, con esa declaración sobre Gaza que ainda os ten bastantes despistados. Falaba o señor Cubela tamén de que este era o goberno máis municipalista dos que pasou por esta institución. Bueno, o goberno máis municipalista sería os gobernos que presidiu a presidenta Carmela Silva, os gobernos do bipartito, basicamente porque foi quen impulsou a creación tanto do Plan Concellos como dos plans extraordinarios que fixeron que todos os concellos da nosa provincia recibiran recursos desta institución de xeito democrático e que vostedes únicamente se dedican a copiar e reproducir o que foi aprobado polo goberno presidido por Carmela Silva. Entón, gracias, señor Cubela, por anunciar que o goberno máis municipalista da Deputación de Pontevedra foi o presidido por Carmela Silva, os dos gobernos presididos por Carmela Silva. Por último, tamén anunciar que non poderemos apoiar esta modificación orzamentaria claramente polo mesmo motivo que expuso o dirixente do Bloque Nacionalista Galego. Onte mesmo se aprobaba unha moción en Vigo para pedirlle á Deputación de Pontevedra, para reclamar á Deputación de Pontevedra que faga un esforzo equivalente ao que se están facendo para co resto dos concellos da nosa provincia, para que se amplíen eses dous convenios que foi creado tamén por o anterior goberno progresista que gobernou esta Deputación, tanto o convenio co Concello de Vigo como o convenio co Concello de Pontevedra, que claramente, sendo os dous grandes concellos da nosa provincia, vense mermados e moi minoritariamente Rematou esta primeira a súa financiación. Moitas gracias. Ten a palabra don Jorge Cubela. Sí, gracias, presidente. Bueno, eu, señor Mosquera, empezo polo primeiro. Despois dos malabarismos que tivo que facer para xustificar non votar a favor desta moción de crédito, espero que no punto 14, que hoxe aprobamos o convenio co Concello de Pontevedra para o proxecto de Mollabao, vote a favor. Despois dunha semana no que na Xunta de Goberno da Diputación, o Goberno provincial
aprobaba 2,7 millóns de euros en convenios. Non sei por que, ata fai 2 días que foi vicepresidente, non lle exixía ao goberno do que vostede formaba parte as mesmas consideracións económicas que fai agora ao actual goberno. E, polo tanto, tamén dicir que eu creo que en materia de lealdade institucional con Pontevedra e Vigo ninguén nos vai a gañar, que grazas ao bo criterio do goberno provincial e do seu presidente prorrogáronse, mediante un acordo, os convenios con Pontevedra e Vigo que ian a quedar sen executarse porque os seus gobernos foron capaces de executar cada un deles no exercicio 24. E foi gracias á decisión do presidente e dos vicepresidentes que esos sucesivos convenios coas dúas cidades foron prorrogados para que os veciños de Pontevedra e de Vigo non perderan todas as execucións de obra que estaban aprobadas e firmadas. Con respecto ao PSOE, hoxe acabo de aprender unha cousa nova. Outro día aprendimos que o acceso á función pública para as xefaturas de servicios podía efectuar calquer funcionario de carreira e non grupos con categoría de técnicos. Hoxe aprendemos que gracias a Pedro Sánchez, non ao Ministerio de Facenda, as cesións que nos corresponden dos impostos do IRPF, do IBE e hidrocarburos que lles corresponde a todas as diputacións que este ano foron positivas, foron gracias a Pedro Sánchez e non ao Ministerio de Facenda. Pero, moi agradecidos estamos a Pedro Sánchez, por suposto. En definitiva, o que queremos é poñer distancia coa política comparada con gobernos anteriores ou o que puedan facer noutras diputacións con decisións propias. Hoxe, gracias ás importantísimas decisións que se veñen tomando en apenas 2 anos de goberno, os concellos da provincia de Pontevedra vanse a beneficiar dun plan de investimentos de 126 millóns de euros. Si comparamos calquera dos plans dos 4 que tuvo o anterior goberno provincial, ningún deles superou a calquera dos 2 primeiros plan extraordinarios que pon en marcha este goberno. E non só é o máis municipalista, é o goberno que máis escoita, é o goberno que máis atende, é o goberno que máis aplica. Por aquí pasan, durante todo o exercicio, ao despacho de presidencia, todos e cada un dos alcaldes que solicitan entrevistas co presidente da Diputación. Este portavoz que fala, que foi durante 8 anos alcalde do seu concello durante a etapa socialista e nacionalista, non tuvo ese privilexio en ningunha das veces que se lle pediu reunión á presidenta. E non me veñan con que fun atendido por diputados, porque un alcalde, cando lle pide voz e escoita a un presidente da Diputación, indistintamente do signo político que sexa, debe ser escoitado. Moitas gracias, presidente. Moitas gracias. Ten a palabra don César Mosquera. Gracias, señor presidente. Parece que, según quen fale, 6 segundos é moito ou 18 é pouco, non? Creo que había que ser un pouco máis ecuánimes. Mire, señor Cubela, vamos a ver. Pode facer as contas que queiran. O certo é que o Concello de Pontevedra este ano vai levar 2,5 millóns máis 100.000 que se pagou á Federación. Iso é o que leva. E non veña con 2.700 porque é que é un truco de verdade. Este é o niveliño. O sea, asinos un convenio de Pontevedra por 2,3 millóns. Se o Concello pon 1,2, a Diputación pon 1,1. É o que aporta, non os 2,3. É verdade que este é o niveliño. Que é para todos. Ora, que non se pedía, mire, é que non me dá tempo a contarlle todas as cousas que se fixeron e que costou. Simplemente vaya a liquidación do ano 2018, por exemplo, e lle direi que as transferencias, capítulo 7, do Concello de Pontevedra foron 4 millóns largos, por exemplo, por non falar de outras cousas. A ver, teñen tomado a decisión de, putear o Concello de Pontevedra. Teñen, eu digo, pero eu falo con máis coñecido de Pontevedra. Teñen tomado a decisión, vístana como queiran, e aí están os datos, díxenllo. Van vender o bochorno de que concellos que teñen 4 veces menos población van levar máis fondos que o de Pontevedra. Non estamos pedindo levar 4 veces máis en proporción, non. Que se entenda ben. E pasou xa o ano 24, e vai pasar este ano. Ustedes parece que de recibo eso. Entonces dando voltas, non, é que entonces facemos aquí, non facemos, desfacemos, contrafacemos, non, mire, capítulo 7, ou 4,
Canto lle mandaron ao Concello de Pontevedra? Canto lle mandaron ao Concello de Bayona, que estou mirando polo alcalde, ou de Lalín? Canto lle mandaron? Resulta que o de Pontevedra leva menos que concellos bastante máis pequenos. Vale. Iso é o que tal. Aí, ante eso, non ten nada que dicir máis que inventar e facer cousas dese tipo, non facer cousas de trillaros, non? A ver onde está agacho, non sei canto. De verdad, e avisouselle, tanto aquí como en reunións persoais co presidente e máis co vicepresidente. Avisouselle, non. O sea, cando non correxiron, é que ten tomada a decisión, non sei a santo de que, repito, van pasar a historia como o goberno da Diputación que peor tratou ao Concello de Pontevedra. Peor que Abeledo, peor que Louzán e demais. E se quer un día, sacolle todas as actuacións que fixeron eses gobernos, é peor que Carmela Silva, claro, pero sacolle toda a relación, sacolle e vexan, e verán ustedes que o que estou dicindo é verdade. Non somos de queixarnos, porque queixarnos sabe perfectamente e entendemos moitas cousas, pero isto, comprender, non logramos entender. Ten a palabra dona Ana Laura Iglesias do Grupo Socialista. Sí, gracias, presidente. Bueno, alegrame ver que o señor Cubela e todas as deputadas e deputados do Partido Popular aprenden cousas deste Grupo Provincial Socialista. Efectivamente, porque gracias ás políticas económicas do presidente Pedro Sánchez, sí, gracias a esas políticas económicas que se están levando a cabo polo Goberno de España, as achegas que se fan e que se están a facer ao resto de institucións públicas son maioritarias e crecen e aumentan e por iso vostedes poden traer aquí esa modificación orzamentaria gracias ás maiores achegas das contas do PIE. É dicir, que gracias a que a economía vai moi ben, grazas ás políticas económicas do presidente Pedro Sánchez, vostedes e todas as administracións públicas teñen máis recursos. E iso todo en contra do que decía o señor Feijóo, que decía que íbamos á deriva. Menos mal que vai o país á deriva e vostedes teñen cada vez máis millóns de euros por parte do Goberno do Estado, por parte do Goberno de Pedro Sánchez para poder investir e para poder facer plans como estes. Por certo, cando gobernaba o señor Rajoy, institucións como a Deputación de Pontevedra tiñan que devolver as achegas. Tiñan que facer devolucións das achegas que lle facía o Goberno do Estado. Así que, si grazas a boa política económica do presidente Pedro Sánchez, vostedes teñen máis cartos todavía para gastar. E mire, outra cousa, neste pleno temos aprobado ampliacións de prazo para execucións de convenios con prácticamente todos os concellos da provincia de Pontevedra, incluído o seu. Se teñen aprobado aquí neste pleno. Así que non veña a decir agora que grazas a vostedes, que son os salvadores de que Vigo e Pontevedra non perden a financiación da Deputación de Pontevedra, porque grazas á vosa magnificencia se poden ampliar os prazos de execución deses convenios. Neste pleno se teñen aprobado ampliacións de prazo de convenio con todos ou prácticamente todos os concellos da provincia. Mire, a pesar dunha lei aprobada por vostedes, a pesar da lei Montoro, vostedes cun goberno socialista en España poden empregar o aforro presupuestario para financiar servicios públicos. E esa é a realidade. E a realidade é terca. Digan vostedes o que diga. E despois, non me vou a estender máis neste punto, pero suscribimos o que acaba de decir o representante do Bloque Nacionalista Galego, porque non vamos a redundar máis no tema. É dicir, vostedes están minorizando o goberno de Pontevedra e minorizando o goberno de Vigo con estes convenios. Non estamos para nada en contra de que se fagan estes plans extraordinarios. Solo faltaba, por suposto que sí, pero a financiación das dúas cidades máis grandes da provincia de Pontevedra, que son Vigo e Pontevedra, deben de ser financiadas por parte desta Deputación da mesma forma, do mesmo xeito que están sendo o resto de concellos da nosa provincia. Moitas gracias. Ben, ten pecha o turno de intervención neste punto número 3, don Jorge Cubela. O reel que imos a preparar co seu último minuto de intervención vai nos quedar chulísimo para que o vexan os alcaldes socialistas e nacionalistas da provincia de Pontevedra, cuyos alcaldes dos concellos que se van a beneficiar destos plans
estou seguro que hoxe non están representados nin polo voceiro do Bloque, señor Filgueira, perdón, señor Mosquera, Filgueira quero lle moito pero do meu concello, e señora Iglesias, os alcaldes socialistas da provincia de Pontevedra. Vostedes están construindo un discurso porque saliron do goberno provincial, do goberno da Diputación, fai 2 anos, e creando un enemigo externo, que somos nós. Isto fan os réximes, non estou dicindo que sexan réximes. Isto fan os réximes que levan moito tempo gobernando e que teñen que sustentar as súas mentiras sobre a baza dun enemigo exterior. Bueno, pois o Bloque de Pontevedra e o PSOE de Vigo, que levan tempo gobernando democráticamente, porque así o permiten os pactos de goberno e as maiorías, pois deciden dicir que o goberno da Diputación do Partido Popular invirte pouco en Vigo. Pois miren, nós que queremos por distancia co anterior goberno nesta casa e gracias ás medidas tan importantes que estamos tomando para cada un dos concellos, xa parece que foi máis tempo que deixaron a Diputación que só 2 anos, pois estamos aquí para defender os intereses de toda a provincia, de Vigo, dos pequenos concellos e das vilas medianas, de Pontevedra, de cada un dos 61 concellos da provincia. Vostedes acaban de defender nada máis, pedindo máis do que nós pactamos cumprir, que, como mínimo, dar o mismo que se recibía fai 2 anos, non fai 10 nin 8, fai 2 anos, aos concellos de Vigo e de Pontevedra. Hombre, con estas exixencias e estas probas de Hércules, por que no ano 2023, que foi o último ano do seu goberno, non lle deron máis cartos a Vigo e a Pontevedra? Se miramos as transferencias correntes desta casa, Pontevedra e Vigo, polo seu esforzo económico, igual que dos pequenos concellos, non só está moi ben compensado, sino que está liderando esta Diputación cada un dos proxectos que son presentados polas 2 cidades. Gracias, presidente. Ben, neste punto de orde do día, que pola boca pequena dicía unha cousa, pola grande outra, din que están a favor, pero votan en contra. É unha incoherencia, porque, lóxicamente, se en algo se está a favor, demóstrase co sentido do voto. E vostedes, se van a votar en contra, pois claramente están en contra do plan extra, dotado con 35 millóns de euros, están en contra do plan extraordinario de infraestructuras deportivas, dotado con 8 millóns de euros, están en contra de amortizar o préstamo que vostedes conqueriron. Por tanto, teñen a oportunidade de replantearse o sentido do voto. Do contrario, pois, lóxicamente, as lecturas son as que procede, que é estar en contra destas medidas importantes para os concellos. Vamos a proceder á votación do número 3, do punto número 3, que é a aprobación inicial do expediente de modificación de créditos número 5/2025. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobado por os votos favorables do PSOE, a abstención do Bloque e en contra o Partido Socialista. Pasamos ao cuarto punto de orde do día, que é a aprobación das bases reguladoras e convocatoria do Plan Provincia Extraordinaria 2025, Plan Extra 2025. Ten a palabra a deputada María Ramallo. Mire, se é por a chamar a atención a vostede en particular, non me cansaría de, estaría gran parte de moitos plenos chamando a atención. Así que acabamos de empezar, queda moito pleno, sabe cada un como ten que comportarse que sodes adultos. Ten a palabra dona María Ramallo para defender a aprobación das bases reguladoras do Plan Provincia Extra 2025. Moitas grazas, presidente. Bo día a todos e a todas. Hai un dito que di que o que funciona non o cambies e, polo tanto, se algo funciona, o mellor é non tocalo. Polo tanto, manter a estratexia, se o resultado é efectivo, pois vamos adiante con elo. Exactamente, replicarei prácticamente a argumentación que utilicei fai agora casi un ano, con algún lixeiro matiz, pero prácticamente o mismo, o mismiño.
Creo que é unha alegría para os concellos que podemos contar cun novo proxecto estratégico. Quixera expoñerlles os datos máis precisos deste plan e presentar o que é unha nova oportunidade para realizar inversións nos concellos. En primeiro lugar, a súa financiación, 35 millóns de euros de recursos propios. Unha partida igual ao diñeiro, os cartos que se puxeron co plan extraordinario do ano pasado, que se destinan efectivamente neste momento. Inversións subvencionables. Penso que calquer tipo de inversión do capítulo 6 ten entrada na cobertura deste plan. Nova construción, novos equipamentos, dotacións, rehabilitacións, melloras, modernización de infraestructuras públicas existentes, intervención en espazos urbanos ou naturais, humanización, recuperación, mellora especial tamén para a compra de elementos necesarios para a implantación do quinto contenedor, compra de vehículos, gastos de inversión, proxectos de carácter estratégico, de competencia municipal. Elexible tamén a compra de terreos ou inmobles, que tamén nos preguntan moitos concellos, necesarios para realizar unha inversión e, sempre tratando, estén vinculados a este proxecto de desenvolvemento estratégico. Para elo, teñen 2 meses máis para aportar a titularidade dos terrenos unha vez que termine o prazo de presentación de proxectos dun mes. Quenes teñan os documentos estratégicos alineados, pois contarán efectivamente co proxecto que pretenden presentar e deberán, ademais, definilo. Que melloren e que modernicen servicios, que reequilibren o territorio, que teñan unha repercusión relevante, que incentiven o desenvolvemento do territorio, que fixen población, que fomenten a igualdade de oportunidades entre o rural e o casco urbano. Isto vai para o concellos de ata 50.000 habitantes, con un único proxecto, inversión que non este executada, que sea continuada e coherente. Polo tanto, como se valoran os proxectos? Con criterios obxectivos, tal e como foi o ano pasado, e con criterios subxectivos. 60 puntos os criterios obxectivos destinados a través da poboación, da superficie, dos núcleos de población, do envellecemento e da pérdida de población. E cos subxectivos, según a calidade do proxecto, o carácter estratégico, se son de competencia municipal, e todo eso se valora a través dun comité de expertos de 7 persoas funcionarias desta casa, e para o prazo de presentación de solicitudes temos un mes, que foi o xeto de debate o ano pasado. Deu tempo, é verdade que esperamos todos o último día, pero dá tempo a presentalo. Os concellos estamos esperando por este plan, os proxectos deben estar maduros e temos un mes perfectamente, porque despois a posibilidade de cofinancialo, sobre todo que os concellos temos tamén esa dificultade para poder poñer a nosa cofinanciación, temos que tratar de acompasala cando salgan as bases do seguinte plan máis provincia, ter a posibilidade de ter outro prazo onde poder tamén cofinanciar ese proxecto se é así elexido. Polo tanto, eu o que pido é o apoio de todos os grupos. Creo que estamos nun momento importante, case un pouco pasada, pero a mitade de legislatura. Os proxectos, prácticamente a maioría, podía agora ler o listado do que foi presentado no último plan extraordinario. Todos presentaron proxectos, todos están encadrados dentro da definición das obras que se van a financiar. A gran maioría as cofinancian ou cofinanciamos a través do plan máis provincia. Polo tanto, creo que é unha oportunidade para os concellos, pero tamén para esta Diputación. É dicir, que a posibilidade, antes estuve escoitando outro debate, este plan extraordinario se pode traer agora neste ano precisamente porque podemos contar con eses remanentes. Podemos contar con eses remanentes porque amortizamos débeda. Isto é todo unha pescadilla que se morde a cola. Nos pode parecer mellor ou nos pode parecer peor, pero hai que xogar coas reglas de xogo. Non sei se son exactamente xustas, pero son as reglas de xogo que nos ofrecen desde o Goberno Central a día de hoxe. Amortizar débeda para poder utilizar o remanente. Se non amortizamos débeda, non podemos utilizar o remanente para poder financiar estes plans. Esta é a realidade. Se está dando tamén a necesidade de outros concellos que temos que amortizar débeda e o mellor temos que, acto seguido, ter que solicitar outro préstamo. Eso está na orde do día e está sucedendo. A veces incluso con intereses superiores ao que amortizas, pero, bueno, son as reglas do xogo. Cada un que xulgue se son máis xustas, se lle debemos todo a alguén ou son as reglas con que hai que xogar. Penso que a Diputación ten remanentes suficientes para poder financiar este plan extraordinario e penso que é unha oportunidade para todos os concellos. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. María, ten a palabra don César Mosquera do Bloque Nacionalista. Gracias, señor presidente. Unha cuestión de términos, non? Empezou o pleno falando da masacre de Palestina, que é unha masacre, evidentemente, evitando a palabra xenocidio. Ben, e agora aquí a señora
Ramallo pois fixe un desliz dicindo legislatura. Non, nós aquí non legislamos. Precisamente as leis fánolas de outros lados. E por iso temos esas normas que acordan outros e que nós temos que aplicar. Aquí temos mandatos. Señor Covela, que facía de portavoz no mandato pasado? De verdade, o sea, non se enterou das actuacións que fixo a Diputación en Pontevedra fora dese 2,5 millóns dos convenios. O sea, non se enterou do vial perimetral de Montecelo, non se enterou da subvención de $500,000 para as probas deportivas, non se enterou de nada disso. Non se enterou de nada disso. Hombre, que non se enteren outros que igual levan, que non estaban, pero que usted, que aparte non era un diputado de número, era portavoz, pois sorpréndeme, en fin, eu creo que si o sabía, si o sabe, pero está dicindo o contrario do que sabe, o sea, mentindo abertamente. Con respecto ao que son as bases, nós non temos ningún problema, absolutamente, ningún problema. Eu aquí sinto ter que dicir unhas cuantas cousas. Primeiro, os plans da Diputación sempre existiron. O sea, non é un invento do goberno que estou no 2015. Os plans extras tamén existiron, incluso demasiados. Incluso demasiados, porque era un follón pos concellos que primeiro viña o pos, e despois resulta que non había cartos, poñías o pos con 8 millóns, supoñamos, e despois aparecía outro plan de 4, co cual tías unha obra, era un follón. Existiron sempre. Existiron sempre. Digo por un pouco de respeto ao que foi e non reinventarnos a realidade e demais. Que sucedeu no ano 15? Que se fixe un plan cunhas bases obxectivas que trataba a todo o mundo igual e que xa había. Iso foi o que se fixo. Iso foi, pero non que non existiran plans, que si existían. Ben, entonces, siga habendo, este é un plan extraordinario, o sea, hai un plan ordinario, ben financiado, moito máis financiado do que pudiera en outras épocas, porque tampouco a Diputación tiña as posibilidades económicas que ten hoxe, vamos, recordo o orzamento era 130 millóns, tanto tal, agora están 200, non? O sea, a subida é moi sustancial, non? Entonces, ten máis recursos e cando ten remanentes, pois fai un plan extra ou plan o que se queira, reacpón, con nome que se poña en cada caso, ese fixo. Pero creo que hai cousas positivas, isto é extra, vale, o nome está ben traído. Por qué? Porque non é para financiar obras ordinarias, senón que son extraordinarias, son intervencións de impacto únicas que, senón un concello, sobre todo os pequenos, de ninguna maneira podrían afrontar. Con recursos que teña que lle manda a Diputación ordinaria os propios non poden meterse cun pabellón que coste €1,5 millón ou meterse cunha casa de cultura ou ca intervención que sexa. Esa é a filosofía do plan que nós compartimos, compartimos que o fixemos. Por lo tanto, nós non temos ningún problema en votar for. E máis, que unha intervención pasada dixemos que eses cartos a ver se facía un plan para os concellos. O que xitemos, e por iso non podemos votar a favor da modificación, é que hai un caso sangrante de que, a Diputación aumenta os recursos a todos os concellos, menos a algúns que yo mantén ou lle baixa. Ese é o noso problema. É fácil de resolver, Nesta modificación de crédito metían aí unha pequena parte de modificación para compensar tal, e problema resolto. Votamos a favor de todo. Poden estar absolutamente seguros e seguras. Ben, esa é a cuestión. Por lo tanto, vamos a votar a favor. Que as bases igual a cambiamos algo ou non, pois eso seguro que hai mestrillos e librillos e cada un iba a cambiarlo. Pero a filosofía de fondo é a mesma, compartímola totalmente, tanto compartimos que foi que na impulsamos, por lo tanto, vamos a votar a favor. Moitas grazas. Ten a palabra a deputada Ana Laura Iglesias. Moitas grazas, presidente. Bueno, vaya por diante que imos apoiar estas bases da convocatoria deste novo Plan Provincia Extraordinaria, basicamente porque, como levamos dicindo dende fai 2 anos, vostedes o acaba incluso de recoñecer a propia deputada e alcaldesa de Marín, o que funciona non o cambies. E isto é o que están facendo vostedes,
con estes planes extraordinarios, coller o rebufo do que impulsou o anterior goberno provincial, o anterior goberno progresista desta institución, que foi impulsar estes plans. Efectivamente, noutros momentos históricos desta institución houbo outros plans. O que pasa que eran a dedo, eran opacos e non eran por igual para todas e todos os concellos desta provincia. Iso sabémolo absolutamente todas e todos os que estamos aquí sentados. E tamén sabemos que, a pesar de que agora fan vostedes este discurso de que son ou que pretenden ser os máis municipalistas, os que máis apoian os concellos desta provincia, ben sabemos todas e todos que a súa primeira intención, cando chegaron ao goberno da Deputación de Pontevedra, foi eliminalos. Eliminar tanto o Plan Concellos e eliminar tamén estes plans extraordinarios e voltar ás anteriores políticas máis oscurantistas da Deputación de Pontevedra impulsadas polo señor Louzán. Pero estou certamente segura de que foron os seus alcaldes e alcaldesas as que lle dixeron esta frase que hoxe repite aquí a señora Ramallo: o que funciona non o cambies. E seguro que foi esa presión dos alcaldes e alcaldesas do propio Partido Popular os que lles dixeron que tiñan que seguir adiante co Plan Concellos e que tiñan que seguir adiante con estes plans extraordinarios. Como digo, imos a votar a favor, imos a aprobar estas bases deste plan extraordinarios sin desmerecer o que dixemos tamén na anterior intervención, no anterior punto, de que, así como se aproban estes plans extraordinarios, deben de actualizarse as achegas que se están a facer ao Concello de Vigo e ao Concello de Pontevedra. Nada máis. Bueno, moitas gracias. Vamos a proceder entón á votación, que a ver se hai unha coherencia que non houve no punto anterior, porque se por esa regla de 3, eu non sei se ao mellor quererían ter a palabra o alcalde de Gondomar ou a alcaldesa de Redondela tamén como condición de deputados, porque se votan en contra dun dotar de crédito unha liña que logo van a pedir, pois é cando menos curioso. Polo tanto, vamos a proceder á votación deste cuarto punto da orde do día, que é a aprobación das bases reguladoras e convocatorias do Plan Provincia Extraordinaria 2025, Plan Extra 2025. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao quinto punto da orde do día, que é a aprobación das bases reguladoras e convocatoria do terceiro Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas. Ten a palabra de novo a deputada María Ramallo. Ben, moitas grazas, presidente. Neste plan que, efectivamente, ven a redoblar esforzos dentro dos plans que presenta esta Deputación, ven a replicar exactamente, este sí que é exacto na cantidade e no que pretende, no obxectivo. Cando este equipo de goberno quere apostar polas infraestructuras deportivas e quere primar, sobre todo, os concellos pequenos, pois vota man deste plan donde efectivamente aquí non hai nada que cofinanciar. É un importe que se doblou o ano pasado, un importe de 8 millóns de euros. Partimos do primeiro plan que tivo 4, o segundo 8 e este terceiro que volve ter outros 8. Aquí o que se pretende é unha aposta reiterada de ser constante na mellora progresiva das inversións en materia de deporte. Deporte base, material, infraestructuras deportivas, melloras, reformas, inversións novas. A veces pequenas inversións que en concellos pequenos son tremendamente importantes en zonas ao aire libre, para a práctica deportiva, en pabellóns, en calquer instalación municipal. Aposta por axudar, efectivamente, a pequenos concellos, tendo unha base de reparto dun mínimo igual para todos, 75.000 euros, e a partir de aí o reparto se fai en función da poboación. Que conseguimos? Que aos de menos habitantes lle subera un pouco en comparación do primeiro ao segundo, casi o dobre do plan, co que se mantén este ano, e aos de máis población, obter unha cantidade que ainda se pode facer algunha inversión importante en materia deportiva, en instalacións deportivas. Tratamos de que todos invirtan en deporte e, sobre todo, enfocar e visualizar
en vida saudable, zonas de expansión para a mellora de hábitos, e deixar, eso sí, teño que decir, que é un plan que queremos que teña precisamente ese matiz, ese enfoque, de deixar, de igualar oportunidades en todos os concellos da provincia para o que é os clubs deportivos e a práctica deportiva sinxela, pero en todos os municipios. Eu o que pido é ese apoio. Non quixera alongarme máis, penso que é un plan importante para os concellos. Llevo a tomar ten razón, me ten que disculpar, sempre o dio o señor Mosquera neste mandato. O galla legisláramos nós, pero non damos inda legislado, nos legislan por enriba e despois somos as administracións locais prácticamente as únicas que ao final cumprimos, amortizamos débeda, vamos polo rego, vamos polo camiño, para poder invertir eses remanentes. Isto tamén se financia con remanente da Diputación e se pode financiar porque amortizamos débeda. E repito o mesmo argumento que a vez anterior, porque amortizamos débeda, tal e como exixen as reglas fiscais, podemos destinar a este plan estos cartos. Estou de acordo. Eu coincido máis do que parece co señor Mosquera. Non sei se son os anos, os meus, pero é verdade que sempre hubo plans na Diputación. Cada un quere, desde que estuven eu, non. Pero nunca a Diputación tuvo tan boa situación financeira como ahora. Entonces, efectivamente, eu coñecín a 4 presidentes de Diputación, donde sempre hubo plans provinciais, e plan de obras e servicios, e plans de inversión, pero a verdade é que se redoblou o esforzo, levamos 2 anos de mandato, e prácticamente temos destinado a plans extraordinarios prácticamente moita máis cantidade dos 8 anos anteriores. Estos son datos. E non teño nada máis que decir. Moitas grazas. Moi, moitas grazas. Non sei se hai algún... Sí, don César Mosquera. Sí, un chascarrillo. Non sei se alegrarme ou preocuparme, porque a señora Ramallo coincide con tal. Vamos a ver, a realidade é que, a ver, sería outro debate, pero o certo é que digamos, non partimos de cal é a situación das instalacións deportivas, o seu uso e demais, e témome que estemos reforzando un fenómeno, por exemplo, que se dá nas vilas e cidades máis grandes, de que a xente que quere facer certo tipo de prácticas tense que ir a utilizar instalacións en un concello pequeno que sí ten esas instalacións e que resulta que están infrautilizadas. Eso sucede en Vilagarcía, sucede en Pontevedra, sucede en Vigo, sucede en máis lados. Entón, sin ter un panorama, verdad, de como están realmente as instalacións e demais, pois, bueno, é unha boa intención sacar o plan, agardemos que funcione, os concellos encantados, e nós vamos a votar a favor. Moi ben, non habendo máis intervención... perdón. Sí, ten a palabra voceira socialista Ana Laura Iglesias. Grazas, presidente. Nada máis que para anunciar o noso voto favorable tamén para este punto. Gracias. Procedemos á votación do quinto punto de orde do día, que é a aprobación das bases reguladoras e a convocatoria do terceiro Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Sexto punto de orde do día, a adxudicación do procedemento convocado mediante concurso público para o allamento ou constitución dun dereito de superficie de varias parcelas, 10, resultantes do proxecto de parcelación do Plan de sectorización do solo urbanizable e industrial Outedo Curro, no Concello de Barro. Ten a palabra don Jorge Cubela. O Pleno da Diputación, na sesión ordinaria do 27 de xuño deste exercicio, aprobou o expediente do concurso público para o allamento ou constitución dun dereito de superficie, mediante procedemento aberto de varias parcelas, nunha totalidade de 10, resultantes do proxecto de parcelación do Plan de sectorización do solo urbanizable industrial Outedo Curro, polos importes de 119,79 euros metro cuadrado. Rematado o prazo de presentación de ofertas, a empresa Transportes Cameselle foi a única empresa que concurreu para as parcelas A22 de 5.383 metros cuadrados e A24 de 5.460 metros cuadrados,
Polo tanto, o Pleno propón o acordo de adxudicar a empresa Transportes Cameselle a constitución dun dereito de superficie con opción de compra sobre estas parcelas cun prazo de vixencia de 25 anos. Efectuar o alleamento ou constitución dun dereito de superficie por adxudicación directa das 8 parcelas sobre as que non se recibiu ningunha oferta durante o prazo dun ano a contar dende a publicación deste acordo do Pleno no Boletín Oficial da Provincia. Mais nada. Moi ben, moitas grazas. Procedemos á votación deste sexto punto de orde do día, que é a adxudicación do procedimento convocado mediante concurso público para o allamento ou constitución dun dereito de superficie de varias parcelas, 10, resultantes do proxecto de parcelación do Plan de sectorización do solo urbanizable industrial Outedo Curro no Concello de Barro. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Punto número 7. Aprobación do proxecto técnico da actuación, reforma e ampliación de edificación existente para o Centro de Atención á Infancia, presentado polo Concello de Arbo, o beiro do Plan Provincia Extraordinaria Plan Extra. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Punto número 8. Aprobación do proxecto técnico de actuación, rehabilitación do edificio de multiusos de Portonovo, presentado polo Concello de Sanxenxo, o beiro do Plan Provincia Extraordinaria Plan Extra. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Solicitude dunha funcionaria interina que presta servizos no Centro Príncipe Felipe para compatibilizar o desempeño do seu posto de traballo co exercicio dunha segunda actividade no sector privado. Votos a favor. Abstencións. Queda aprobado polos votos do Partido Popular e Partido Socialista e abstencións do Bloque Nacionalista Galego. Punto número 10. Modificación do réxime de dedicación dun cargo político pasando da dedicación parcial á exclusiva e determinación das súas retribucións. Ten a palabra dona Ana Laura Iglesias. Bueno, Jorge. Por orden, ten a palabra, pedíchela, non? Sí, ten a palabra o voceiro do Grupo Provincial do Partido Popular, Jorge Cubela. Dentro da capacidade de autoorganización do Goberno provincial, en base ás competencias plenarias, vista a proposición da Presidencia de data 16 de setembro de modificación do réxime de dedicación dun cargo político de parcial exclusiva, acórdase modificar o réxime de dedicación dun cargo político da Corporación Provincial pasando da dedicación parcial do 85% a unha exclusiva. Esta modificación terá efectos dende a data de aceptación do cargo e o nomeamento deste cargo deberá ser aceptado expresamente, como ocorreu hoxe co consentimento, e, polo tanto, unha vez aprobado o cambio, corresponderá a aceptación da actualización das retribucións, pasando os custos laborais totais anuais a 71.279,66 euros. Queda explicado. Moitas grazas. Ten a palabra, agora sí, voceira socialista Ana Laura Iglesias. Gracias, presidente. Sí, nada máis que por unha cuestión informativa, se nos poden informar quen ou a deputada que vai a pasar a ter esta dedicación exclusiva, basicamente porque na información que consta no expediente ao que tuvemos acceso non se menciona, igual que nas anteriores, que parece que hai algún tipo de, non sei, de oscurantismo ou de querer ocultar algo que vai a ser claramente público dentro de pouco, ainda que, bueno, sabemos que por descarte entendemos que o señor Cubela non vai ser, que creemos que se acaba de subir o soldo recientemente, entonces, bueno, sabemos que o señor Cubela non será o que vai a levar a dedicación exclusiva, pero, bueno, pues si nos poden informar de que diputado ou diputada vai a pasar a ostentar a gracia. Polo final, porque unha mentira repetida 100 veces non se convirte en verdade, señora Iglesias. Non sei se vostede, que ten dedicación exclusiva na Diputación, bastante máis alta que eu no meu concello, me vai a dicir que se conxelou o salario da subida que o Consello de Ministros aprobou no mes de xullo deste ano, coa subida do 0,5% a todo o persoal do sector público
de España, onde se inclúen as entidades locais, como os concellos e as diputacións, porque iso foi o único que fixo o alcalde de Cerdedo Cotoade no orzamento do seu municipio. Entón, digamos, por favor, sin sorrisos malindicentes, a verdade. E esa é a única. E, polo tanto, a diputada que vai ocupar a dedicación exclusiva no Goberno é Paula Bouzós. E imagino que non terán ningún reparo, da mesma forma en que foi pactado non fai tanto tempo pois o acordo de dedicacións co Partido Socialista por parte do Goberno provincial sen ningún tipo de debate. E, polo tanto, eu non son porque a miña dedicación está no Concello. E, por certo, xestiono 4 áreas de goberno que no anterior mandato 3 delas estaban ocupadas por diputados con dedicación exclusiva cada en súa delas. Saiolle moi barato a Diputación. Gracias, presidente. Ten turno de palabra Ana Laura Iglesias. Sí, gracias, presidente. Creo que na miña intervención quedou claro que nos imos a poñer a esta modificación porque, obviamente, vostedes no seu goberno, igual que nos no momento en que gobernamos, somos os que deciden quen ocupan cada cargo e quen ten unha dedicación parcial ou unha dedicación exclusiva. Por certo, recordarlles que vostedes tardaron bastante en dotar aos grupos da oposición de calquer tipo de dedicación, nun alarde seu bastante antidemocrático e que nos costou bastante a oposición poder negociar esas dedicacións exclusivas. O millor era bo ver as nóminas de cada quen, porque vostede omite o que cobra tamén da Deputación de Pontevedra, porque parece que non cobra, vostede tamén cobra, ten unha nómina da Deputación de Pontevedra que seguramente vai a ser bastante máis alta que teño eu do Concello de Vigo, bastante máis alta. Así que non saquemos aquí nóminas porque non era a intención seguramente de ninguén, non temos ningún tipo de reparo en que vostedes pasen unha dedicación parcial a unha dedicación exclusiva, igual que fixeron anteriormente ao revés, e únicamente queríamos saber quen aí va a ocupar. Xa non o dixo, así que nada máis. Gracias. Moi ben, moitas grazas. Procedemos á votación deste punto número 10, que é a modificación do réxime de dedicación dun cargo político pasando da dedicación parcial á exclusiva e a determinación das súas retribucións. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada por a maioría do Partido Popular. Punto número 11 do orde do día. Aprobación inicial da ordenanza reguladora do Servizo de Teleasistencia Domiciliaria na Deputación de Pontevedra. Procedemos á votación. Votos a favor? Abstencións? Aprobada por unha suma de 18 votos. Punto número 12. Aprobación do documento de Política de Seguridade da Información da Deputación de Pontevedra. Ten a palabra don Jorge Cubela. Moi ben. A folla de ruta das administracións públicas atópase na actualidade marcada pola necesidade de garantir a seguridade e disponibilidade dos servizos públicos que se prestan a través de medios electrónicos á cidadanía. A ciberseguridade é unha prioridade, un elemento de valor que require esforzo e inversión e que está intrínsecamente ligada ao desenvolvemento do territorio. O Real Decreto 311/2022, de 3 de maio, que regula o Esquema Nacional de Seguridade, exixe unha serie de actuacións ás administracións públicas para cumprir coas obrigas en materia de seguridade da información. Un dos principais requisitos cos que se debe cumprir a Diputación é a de elaborar unha política de seguridade da información que se atope formalmente aprobada polo órgano competente. Así o indica o artigo 12 do NS. A política de seguridade é o conxunto de directrices que establecen os principios reitores, os obxectivos estratégicos e a repartición de responsabilidades necesarias para garantir unha protección adecuada da información e dos servicios electrónicos prestados pola Diputación. Esta política fixa os criterios xerais que debe guiar a xestión da seguridade en todo o ámbito organizativo e tecnolóxico. A elaboración da política amosa un compromiso da nova colaboración da Diputación de Pontevedra, que vai máis alá de dar resposta a unha obriga legal, que xa se contemplaba na primeira versión do NS, e coas sucesivas modificacións que databan a súa implantación no ano 2017. Para o Real Decreto 951/2015 e no ano 2024,
para o Real Decreto 311/2022, senón que se trata dunha ferramenta que permite impulsar e reforzar a xestión da ciberseguridade na Diputación. Durante a etapa da anterior corporación, amosouse unha falta de dilixencia e profesionalidade na atención de aspectos esenciais relacionados coas TIC. Feitos como a non elaboración desta política manifestan de forma clara un grave risco para a seguridade dos sistemas, aplicativos e información dos servizos electrónicos prestados pola Diputación. Isto veuse reflectido no informe de fiscalización dos controis básicos de ciberseguridade da Diputación de Pontevedra, emitido polo Consello de Contas de Galicia por exercicio 2022, onde se conclúe que o índice de madurez xeral dos CBCS, controis básicos de ciberseguridade, é insuficiente e debe mellorar para acadar os niveis exixidos polo ENS. Resolver esta situación é unha prioridade e atender polo Goberno provincial, polo que dende esta corporación no último ano realizouse unha aposta decidida por aplicar novas medidas de seguridade que permitan mellorar a resposta ante posibles incidentes. A aprobación da política acompáñanse de outros traballos que na actualidade se acometen, que consisten no Plan de Adecuación ao Esquema Nacional de Seguridade, tendo como obxectivo acadar a certificación no ENS. A inversión en ciberseguridade permite contar con administracións máis seguras, modernas e conectadas, non só coa cidadanía, sino tamén con todos os sistemas operativos, polo que a Diputación fai unha aposta decidida por asumir este compromiso que se pon de manifesto coa aprobación da presente política e que, como órgano competente, temos que traer a pleno. Gracias, presidente. Moitas grazas. Ten a palabra don César Mosquera do Bloque Nacionalista Galego. A ver, que nos enteremos. O sea, lexislan sobre nós, hai que facer non sei cantas cousas, hai que facer este documento que, ao fin e ao cabo, xa ven todo recollido, e houve algún funcionario ou funcionaria que buscou a letra miúda e dixo hai que facer isto porque o dio o Consello de Contas, entonces temos que vir aquí a facer o parvo, a levantar a man, porque nos mandan levantar a man, porque é unha obriga, e alguén descubriu que era unha obriga. Bueno, pois levantamos a man e punto, xa está, non fai falta tanta literatura. Procedemos á votación, entón, deste punto número 12, que é a aprobación do documento de política de seguridade da información da Deputación de Pontevedra. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada por un número total de 18 votos a favor. Punto número 13. Cambio de titularidade, posterior entrega ao Concello de Cerdedo de Cotobada da estrada provincial EP 0405 Xesteiramo Frei e dous treitos antigos da EP 0401 Carballedo Caroi e outro na EP 7101 Cerdedo a Portela. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Punto número 14. Aprobación inicial do proxecto construtivo vial de conexión entre a Avenida de Marín e a Rosalía de Castro, Concello de Pontevedra. Ten a palabra don Jorge Cubela. Moi ben. No exercicio das súas atribucións, a Diputación de Pontevedra e o Concello de Pontevedra teñen o obxectivo compartido de implementar medidas de calmado de tráfico, mobilidade amable e sostible e mellorar a seguridade e a calidade medioambiental, baixo a premisa de contribuir ao desconxestionamento e diversificación do tráfico de paso. Para dar cumprimento ao obxectivo referido no parágrafo anterior, a Diputación e o Concello de Pontevedra asinaron en data de 26 de novembro de 2024 un convenio de colaboración para levar a cabo a execución das obras do vial de conexión entre a Avenida de Marín e a Rúa de Rosalía de Castro en Pontevedra. A actuación principal vai consistir na apertura dun vial para conectar as rúas Rosalía de Castro e a Avenida de Marín, co fin de reordenar o tráfico e mellorar a seguridade viaria da zona. Preténdese a transferencia de tráfico para poder acometer unha futura reordenación do mesmo, co fin de garantir a seguridade viaria dos usuarios, especialmente a dos colectivos máis vulnerables, peóns, ciclistas e persoas con mobilidade reducida. Para elo, proxéctase un vial de 2 carrís con dobre sentido de circulación, de ancho de 3,5 metros, beiravías de ancho mínimo de 30 centímetros e beiravías de 3 metros de ancho entre os bordos. A intersección coas rúas a conectar realizarase mediante glorietas. A primeira, na Avenida de Marín, con radio exterior de calzada de 17 metros e carrís de 4, e a segunda na Rúa Rosalía de Castro, cun radio exterior de calzada de 14 metros e carrís de 4 metros. O orzamento das obras proxectadas ascende a 1.279.772 euros con 39 céntimos. Unha vez
levada a cabo a tramitación das autorizacións sectoriais correspondentes, así como informe de supervisión por parte do Servicio de Infraestructuras e Vías Provinciais, procederase ao trámite da aprobación do proxecto segundo disposto da normativa vixente. Polo tanto, as propostas de acordo son aprobar inicialmente o proxecto constructivo do vial de conexión entre a Avenida de Marín e a Rúa Rosalía de Castro no Concello de Pontevedra cun orzamento de 1,28 millóns de euros e expoñer ao público o proxecto constructivo, así como a relación de bens e dereitos afectados. Rematei, presidente. Moitas grazas. Ten a palabra por parte do Bloque Nacionalista Galego o seu voceiro, don César Mosquera. Sí, gracias. Non creo que sea cuestión de estender, senón dúas precisións. A primeira, as obras hai que facer as xuntas, non é posterior. E segundo, a ver, este trámite ven derivado de que houbo quen se encargou de intentar pleitear para evitar a obra. Non se acaba de entender moi ben cal é a razón, co cual hai que leválo todo, como se di así administrativamente, a punto de cruz. O sea, que non haxa ningún sitio por donde enganchar, que de feito creo que hasta está xa no catálogo da Diputación. Pero para maior garantía e seguridade de que a obra vaya adiante, de que non haxa maior problema, pois por eso se trae, non? Que, bueno, o que hai no fondo é que os concellos estamos todos os concellos moi atados con respecto a modificacións do planeamento que a Diputación ten un instrumento da rede viaria para poder axilizar. Iso é o que hai no fondo e, por lo tanto, vamos, non é a primeira que facemos en ese acordo. Fixemos a Ronda Leste, fíxose, por exemplo, a variante de Pontarnelas, hai unha serie de cousas que ten ese instrumento que para un vial é moi potente porque vía urbanística prácticamente inviável. O sea, sería inviável, non? Entón, xa agradecemos no seu momento e seguimos agradecendo a colaboración da Diputación, pero, era para darlle sentido a este trámite, porque isto xa ten falado largo e tendido. Procedemos á votación deste punto número 14, que é a aprobación inicial do proxecto construtivo vial de conexión entre a Avenida de Marín e a Rúa Rosalía de Castro. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Punto número 15, moción do Grupo Provincial do Partido Popular relativa á solicitude ao Goberno de España da adopción de medidas para a revitalización do aeroporto de Peinador, Vigo. Ten a palabra a vicepresidenta Luisa Sánchez. Buenos días, presidente. Buenos días a todas y a todos. Traemos a este pleno la delicada situación que atraviesa el aeropuerto de Peinador. Una situación que AENA quiere ignorar, quizás porque no le importa, y que el Concello de Vigo prefiere contradecir, haciendo gala de su habitual negacionismo con todo lo que va mal en la ciudad. La subida de las tasas aeroportuarias perjudica claramente a las terminales periféricas, como es el caso de Peinador. Y tenemos dos opciones: agachar las orejas y consentirlo, o alzar la voz contra un nuevo agravio del Gobierno central contra nuestro territorio. Un Gobierno, el de Pedro Sánchez, que parece querer aislarnos por tierra, mar y aire, porque nos niega una buena conexión ferroviaria con Madrid y mantiene los peajes en la AP9, a pesar de la ocasión de oro que ha tenido ante sí para eliminarlos. Se opone a que Vigo sea puerto nodal y ahora nos deja sin la compañía líder en tráfico aéreo en España. Y Ryanair nos puede gustar más o menos. De hecho, desde el Partido Popular de Vigo hemos exigido la apertura de varios expedientes por reiterados incumplimientos de contrato. Pero la realidad es que esta aerolínea transportó 32 millones de pasajeros en el primer semestre del año 2025, con un crecimiento de 6,5% sobre el mismo periodo del año 2004. Es decir, la gente utiliza Ryanair para viajar. Y Vigo y Galicia, en general, ya saben que se quedan sin esta alternativa gracias a AENA. Peinador solo contará, a partir de enero, con 4 conexiones directas, un aeropuerto con potencial que el año pasado superó el 1.000.000 de pasajeros y que tiene margen de crecimiento y va a ofrecer las mismas rutas que otro, por ejemplo, que no mueve ni 100.000 personas al año. ¿Realmente es eso lo que queremos? Pues entiendo que no, así que espero que apoyen nuestra moción
para reclamarle a AENA que rectifique y dé marcha atrás en su intención de encarecer un 6,5 las tasas aeroportuarias. Porque esta empresa pública, dependiente del Gobierno de España, no solo peca por acción, sino también por omisión. AENA lleva ya tiempo mostrando una preocupante inacción hacia Peinador. No capta rutas y lo máximo que anuncia son reformas de la terminal. Pero ¿para qué queremos un aeropuerto reformado y renovado si apenas tiene operativa? Así que también le reclamamos que actúe, que abandone su pasividad y se preocupe por ofrecer a Vigo, a la provincia y al sur de Galicia una parrilla de vuelos atractiva, una oferta de destinos y de frecuencias que satisfaga las necesidades de las empresas, que pierden competitividad porque están abocadas a viajar a través de Madrid o, lo que es peor, a través de Oporto, con lo que eso supone en incremento de dinero y de tiempo del personal que trabaja en estas empresas. Un perjuicio que también podemos hacer extensivo a quienes viajan por motivos personales, pero es que además necesitamos más conexiones para atraer a visitantes. Como pudimos comprobar este fin de semana, los datos de turismo de Rías Baixas demuestran que las Rías Baixas están en auge y cada vez recibimos más extranjeros. Así que tenemos que aprovechar este momento dulce dando facilidades con mejores enlaces y con más vuelos directos. AENA desde Madrid no está tomando nota, pero es más sangrante, si cabe, el desinterés que muestra desde Vigo el señor Caballero, que ni siquiera se dignó reunirse con Aerolíneas en la última feria en Fitur. El aeropuerto en 2024 ya empezó a dar síntomas, pero en este 2025 encadena 7 meses consecutivos de pérdidas de pasajeros. ¿Y qué ha hecho el Concello de Vigo ante esto? Pues nada, lleva meses ejerciendo como mero espectador. Y como su política aeroportuaria ha fracasado, pues ahora intentan tergiversar la realidad. Toca ahora buscar a quién echarle la culpa y retorcer la realidad. Así ha persistido el bulo sobre las subvenciones a aerolíneas y se ha querido engañar a la gente diciendo que Ryanair se va de Galicia porque se le retira la subvención desde la Xunta, cuando son los ayuntamientos los que contratan con las aerolíneas. Además, toda España sabe que la decisión de Ryanair de retirarse se debe al aumento de las tasas aeroportuarias, pero eso, bueno, pues no le importa al señor Caballero y a su clásica posverdad. Así que le reclamamos a AENA y al Concello de Vigo que espabilen, que se pongan en manos de expertos en materia aeroportuaria y que reconstruyan puentes. Que el Ayuntamiento abandone su fracasada política de pagar a compañías aéreas, porque no es solo que Ryanair se vaya, es que se lleva el dinero de los vigueses y de los pontevedreses. Y que el alcalde de Vigo deje trabajar a los que saben, aunque... Perdón, sigo después. A palabra dona María Manuela Rodríguez Pumar, deputada do Bloque Nacionalista Galego. Bo día. A moción, en esencia, ven dicir que os aeroportos galegos, as súas necesidades e problemas, así como as solucións a estes, poden ser as mesmas que as de calquera aeroporto pequeno en calquera parte do Estado, cousa que nós, o ENEGA, non compartimos. Porque o servizo de transporte aéreo é unha peza importante nunha mobilidade intermodal que debera ser o camiño, a ferramenta, para dotar ao pobo galego dun servizo de transporte áxil e moderno que comunique e vertebre o noso país. É aínda máis importante se analizamos a situación actual da mobilidade ferroviaria e por estrada na Galiza, que dificulta certos desplazamentos aos que dá resposta o avión. Decisións como as que acaba de tomar a compañía irlandesa Ryanair demostran que unha planificación sensata e de futuro para a nosa mobilidade pasa pola coordinación e a planificación das administracións públicas que son as que deben garantir uns servizos de calidade para a sociedade galega. Así pois, móstrase prexudicial para o interese xeral que un servizo desta importancia dependa dos intereses e lucros privados de empresas como a multinacional Ryanair, que obtivo neste ano preto de 2.000 millóns de beneficios. Empresas que chantasean as administracións públicas coa amenaza de eliminación de servizos e posta en risco de postos de traballo para conseguir unhas máis lucrativas condicións de explotación do servizo.
É por iso que as diferentes administracións implicadas deberían abrir un proceso de diálogo para explorar alternativas a esta situación e planificar o futuro dos diferentes aeroportos galegos dun xeito racional, autocentrado, poñendo por diante a coordinación e non a competición entre eles. Debemos instar o Goberno galego a impulsar ese proceso de cooperación entre as diferentes administracións co obxecto de articular un sistema aeroportuario galego integral para mellorar os servizos aeroportuarios da Galiza e o desenvolvemento das 3 terminais galegas. Tendo en conta, entón, que cando falamos do transporte, neste caso por avión, estamos a falar dun servizo fundamental para as persoas e o desenvolvemento dos territorios, as propostas desta moción do PP non veñen solucionar ningún tipo de problema, só a afondar na dependencia do Estado español, neste caso a través de AENA, e na supeditación dun servizo fundamental aos lucros económicos de certas empresas. E por isto que achegamos a nosa proposta de emenda de sustitución dos acordos da moción do PP por estes outros que creemos que sí redundarían nun reforzamento e revitalización da actividade do aeroporto de Vigo, mais non só, tamén do conxunto do sistema aeroportuario galego cunha visión de país. E as propostas din así: instar a Xunta de Galiza e o Goberno español a colaboraren para a posta en marcha dun plan de dinamización do aeroporto de Peinador que incorpore medidas concretas e tamén compromisos orzamentarios para o seu financiamento que atenda cuestións como a mellora dos accesos á terminal viguesa, a súa conexión intermodal, a aperturas 24 horas ou o aproveitamento das súas potencialidades no transporte de mercadorías. E un segundo punto, para demandar da Xunta de Galiza a inmediata reactivación do Comité de Rutas como instrumento de coordinación para articular un sistema aeroportuario galego integral e tecendo sinerxías con base na cooperación e especialización das 3 terminais galegas, reforzando singularmente o papel do aeroporto de Peinador como terminal de referencia na área metropolitana de Vigo, do conxunto do sur da Galiza e da Eurorrexión Galiza Norte de Portugal. Esa é a nosa proposta e agardamos a resposta por parte do Partido Popular. Moitas grazas. Ten a palabra voceira socialista Ana Laura Iglesias. Moitas grazas, presidente. Bueno, o nivel de oportunismo político do Partido Popular xa está alcanzando niveles nunca vistos. Mire, señora Sánchez, vostede xa presentou o seu grupo esta mesma moción onte no pleno do Concello de Vigo. Tivo, por certo, unha maravillosa oportunidade para debatir co alcalde de Vigo esta postura. Nin sequera se atreveu a facelo. Por iso ven agora a presentar esta moción aquí na Deputación de Pontevedra para intentar confundir a xente, porque todo o que din vostedes nesta moción non é certo. E o único que fan é fomentar unha política aeroportuaria de algúns depredadores do aire que queren que as administracións públicas cedamos o seu chantaxe. Que veñan vostedes a este pleno a criticar a política de promoción aérea, segundo vostedes, fallida do Goberno de Vigo, ten tela. Cando vostedes levan subvencionando vos de xeito encuberto no aeroporto de Santiago de Compostela durante anos e o levan ocultando dende o principio. E despois da súa política fallida de querer hundir o aeroporto de Vigo en favor do de Santiago, agora quédanse conselados porque Ryanair acaba de anunciar que tamén abandona a súa base de operacións en Santiago. E saben por que acontece isto? Porque a Xunta de Galicia decidiu non renovar a subvención que lle daba Ryanair e inmediatamente despois de acontecer isto anuncian que se marcha. Ridículo tras ridículo, só co ánimo de convertir o aeroporto de Vigo nun aeroporto residual de mercadorías en favor do de Santiago, que é o que leva intentando a Xunta de Galicia durante os seus 16 anos de goberno. Galicia, que conta con 3 aeroportos, Vigo, Santiago e Coruña, en canto o señor Feijóo chegou á presidencia, mudou a visión da Xunta en canto á política aeroportuaria galega e lanzou unha durísima campaña de aeroporto único Santiago. Galicia única, aeroporto único. En ese momento foi o alcalde Abel Caballero quen tivo que liderar unha gran movilización para defender o aeroporto de Vigo tras o máis que real intento por parte da Xunta de Galicia, por parte do Partido Popular, de pechar Peinador. E gañamos.
E Peinador sigue aberto e, a pesar diso, todavía nalgúns ámbitos galegos da política galega abógase polo aeroporto único en Santiago. Señora Sánchez, onde estaba vostede cando a cidade de Vigo tomou as rúas para defenderse dos ataques perpetrados por vostedes? E despois de todo isto, ainda tiñen a cara de presentar esta moción como se a vostedes lles preocupase algo Peinador, igualiño co que acontece coa AP9. E mire, non é certo que Ryanair abandone os aeroportos rexionais polas tasas de AENA. Por certo, non só os aeroportos galegos, senón que se abandonaron outros moitos onde vostedes gobernan, como, por exemplo, o de Valladolid, onde gobernan coa extrema dereita. Porque a realidade é outra, e é que Ryanair trasládase a outros aeroportos rexionais, como o de Marbella, para maximizar os seus beneficios. Non é certo que a suba de 0,68 céntimos por billete, 0,68 céntimos por billete, sexa razón para abandonar o aeroporto de Vigo. Primeiro, porque a AENA aplica unha forte política de incentivos que fai que esa suba quede prácticamente na metade. E segundo, nesa amnesia selectiva que teñen as e os deputados do Partido Popular, hai que recordarlles que esta suba ven producida por unha lei que aprobaron vostedes durante o goberno de Rajoy. É que se esquecen destas cousas. De verdade, están dicindo a cidadanía que a xente vai deixar de vir a volar a Peinador porque teñen que pagar 30 céntimos máis por billete. En serio? Pensan que a xente vai se creer isto? Mira, é unha auténtica falacia que incluso lle desminten as propias aerolíneas como Wizz Air, Vueling ou Iberia, que xa teñen manifestada a súa intención de incrementar a súa oferta de voos en aeroportos rexionais como de Peinador en canto se produza a saída de Ryanair. Miren, mentres que o Concello de Vigo viaxou o Comité de Aerolíneas en Santander para falar precisamente con elas, coas propias aerolíneas, onde estaba a Xunta de Galicia? Que política está desplegando en materia aeroportuaria? O único que pretenden vostedes con esta moción, igual que o señor Rueda en Galicia e o señor Feijóo en España, non é facer política en favor dos cidadáns, senón pretender desgastar a un goberno, pero se non se lles coñece ningún tipo de proxecto político. Miren, é tan verdade que vostedes estén preocupados polos intereses dos vigueses e das viguesas e por como marcha o aeroporto de Vigo como que Ryanair está pensando no interese dos pasaxeiros aos que deixa tirados. Vostedes deixaron tirados os vigueses e as viguesas, xa fai moito tempo, pero xa responderán coa súa responsabilidade nas urnas. Moitas grazas. Ten a palabra de novo. Perdón, ten a palabra Luisa Sánchez. Bueno, pues en primer lugar decirle al bloque que es AENA quien tiene las competencias comerciales y en segundo lugar, bueno, no puede estar abierto 24 horas porque no hay ni líneas ni frecuencias realmente. Y señora Iglesias, a mí no me importaría debatir con el alcalde de Vigo. El problema es que el alcalde de Vigo siempre está ausente de todos los plenos. Es el alcalde ausente. Y si hay algún depredador, desde luego, que ha estado pagando a Ryanair, ese ha sido el señor Caballero. Y no hay más que tirar de hemeroteca y las grandes fotos que se han hecho él y la señora Silva delante del avión de Ryanair. Por otro lado, también podríamos decir que fue el señor Caballero quien se cargó la Fundación Provigo hace tiempo, precisamente que fue la Fundación la que hizo que despegase el aeropuerto de Peinador. Pero claro, los celos eran tan grandes que había que cargarse algo que funcionaba. Así que, por lo que veo, no va a apoyar esta moción a favor de Peinador. Bueno, pues es muy interesante que el PSOE de Vigo, representado aquí por usted, no apoye a Vigo ni a Peinador. Prefiere defender a Pedro Sánchez antes que los intereses de Vigo. Eso como siempre. Y bueno, hablar de Ryanair pues nos puede gustar más o menos, ya lo he dicho, pero desde luego es una aerolínea que se utiliza masivamente. Y se va de Galicia por las tasas aeroportuarias. Y el PSOE no propone nada para evitarlo. Perdemos tráfico en nuestras terminales. Y el PSOE provincial prefiere defender a Pedro Sánchez. Bueno, eso no es nada nuevo.
Buscan excusarse y buscan culpables siempre fuera. Ahora resulta que la culpa es de Mariano Rajoy, como si el señor Pedro Sánchez no llevara instalado en el Gobierno desde el año 2018. La pena es que la realidad les deja en mal lugar y me veo obligada a desmentir sus bulos. La Xunta ya ha dejado claro que no subvenciona aerolíneas en ningún aeropuerto gallego, pero es que además hay un informe de la intervención que así lo confirma y harían ustedes bien en respetar el trabajo de los funcionarios autonómicos. Pero también ha desmentido este bulo de las subvenciones alguien que yo creo que usted conoce muy bien, no sé si le suena, un tal José Sánchez Bugallo. Es socialista, compañero suyo de partido, y cuando todavía era alcalde de Compostela dijo, y cito textualmente, «La Bacolla no recibe ni un solo euro de la Xunta desde hace como mínimo 10 años. Me sorprende que el señor Caballero siga insistiendo con este argumento cuando no es verdad». Y le recuerdo también que Alfonso Rueda lanzó un reto y le dijo al señor Caballero que si alguien conseguía demostrar que él había suscrito algún contrato con alguna aerolínea en Galicia, dimitiría. Y que de lo contrario tendría que dimitir el señor Caballero. Pues lo estamos esperando, ¿de acuerdo? ¿Por qué no operan las compañías de low cost en los aeropuertos gallegos? Pues porque las subvenciones... Rematou este segundo turno. Ten a palabra dona Ana Laura Iglesias. Perdón, María Manuela Rodríguez Pumar, do Bloque Nacionalista Galego. Ben, non respondeu ou non anunciou a deputada e a vicepresidenta non dixo que iba a facer coa emenda, creo, ou non. Vale, bueno, pois iso era porque cando menos sabelo, non? Entón, nada, en todo caso, eu o que lles recomendaría, tanto a Partido Popular como o PSOE, que, a ver, non abonda con lamentarse e, dende logo, non sirve nada o pim pam pum. Aquí, Xunta goberna, goberno Xunta e estamos aí goberno Estado. E, efectivamente, é certo que todo o que ten que ver coa primeira moción, ou moitas das cousas que teñen que ver co primeiro apartado do noso primeiro punto de acordo, ten que ver co goberno do Estado, mas nos instamos a que esa Xunta de Galiza quen se dirixa ao Goberno do Estado, porque nós, dende logo, o do autocentrarnos o temos claro, sí? E para nós, o Goberno que nos representa é o Goberno galego, que é o que ten que facer valer os dereitos do noso povo, ali onde corresponda, neste caso, diante do Estado. E logo, é a Xunta de Galiza quen ten que poñerse tamén as pilas, obviamente, para, pois eso, pular, porque o sistema aeroportuario galego dos tres aeroportos sexan cooperativos, se coordinen e se complementen de forma que teñamos un sistema aeroportuario que sirva para comunicarnos cada vez mellor e, dende logo, no caso do aeroporto de Peinador, pois, oye, que non é só para Vigo. Simplemente decir que, bueno, a ver, que parece que é un debate entre Vigo e o alcalde Caballero e non se sabe quién, pero aquí estamos falando da provincia de Pontevedra, estamos falando do aeroporto que temos nesta provincia, que vai a ser o aeroporto que nos permita viaxar a nós, as mercadorías e a calquera outro elemento que se queira subir nos avións, mas tamén que chega a ser a referencia non só na área metropolitana, no conxunto do sur da Galiza, xa non falo só de Pontevedra, e de Aerorrexión Galiza Norte de Portugal. Por tanto, con eses puntos de acordo non é o modelo que defende o BNG, dende logo non compartimos esa política de subvencionar ou de ceder ou de pregarse a os intereses lucrativos dunha empresa, como neste caso Ryanair, que está xogando ou que está a xogar porque ten outros intereses e, dende logo, lle importa ben pouco se nos viaxamos ou non viaxamos e para nós, entón, o voto non vai ser a pro, non vai ser contrario. Gracias. Moitas grazas. Ten a palabra voceira socialista Ana Laura Iglesias. Moitas grazas, presidente. Miren, vostedes gobernaron en España, outra cosa que sempre se lles esquece bastante, dende o ano 2011 ata o ano 2018. E no aeroporto de Peinador non fixeron absolutamente nada. Pero cando se di nada é que non investiron ningún euro. E agora, cando se están
facendo obras de inversións millonarias, melloras como nunca na torre de control recentemente reinaugurada, cun sistema total absolutamente pioneiro no Estado, e veñen aquí a intentar colar que lles preocupa moitísimo o aeroporto de Vigo. Miren, os peores tempos do aeroporto de Vigo foron cando gobernaron vostedes o Concello de Vigo. Aí se deron os peores datos do aeroporto de Peinador. O problema de Vigo non é outro que o de que a Xunta de Galicia subvenciona a Santiago sen parar. E, polo tanto, tantas e tantas compañías viaxan a Santiago, porque a Xunta lles paga a través de contratos millonarios xestionados por Turgalicia. E iso sabemos nós e o saben vostedes, o saben no Concello de Vigo e o saben na Xunta de Galicia. Por certo, levamos anos e anos pedindo que se fagan públicos e que se lles entregue aos grupos socialista na Xunta de Galicia eses contratos millonarios. Levamos anos pedindo transparencia nos contratos de Turgalicia e seguimos esperando. Ocultación total e falta de transparencia, primeiro por parte do señor Feijóo e agora do señor Rueda. Saben por que non fan públicos os contratos de Turgalicia que lle levamos pedindo anos? Porque no día seguinte en que se fagan públicos esos contratos, o señor Rueda tería que dimitir. Porque o señor Rueda envalentónase moito dicindo cando demostren que a Xunta de Galicia financiou vos a Peinador, dimitirei. Sabe por que non nos mostra? Porque senón tería que marchar. Esa é a realidade. Todo o mundo sabe que isto está acontecendo. Saben por qué? Porque, miren, fai uns anos o Concello de Vigo negociou rutas coa compañía Ryanair. Un pacto que tiñan prácticamente pechado. E saben que pasou con ese acordo? Que cando estaban a piques de asinarse, Ryanair traslada exactamente a mesma operativa que iba a levar a cabo en Vigo ao aeroporto de Santiago. Saben por qué? Dito polos propios representantes de Ryanair. Porque a Xunta pagou máis. Porque a Xunta fixo unha contraoferta. Esa é a realidade. E ven aquí o señor Rueda a decir que non subvencionaron os vuelos. Pero se foi negociado todo polo Concello de Vigo e o día seguinte marcharon a facer exactamente a mesma operativa que se negociou por parte do Concello de Vigo a Santiago, porque a Xunta lles pagou máis. Por que Ryanair marcha tamén do aeroporto de Santiago? Porque a Xunta non lle amplía o contrato millonario que teñen con eles. Deixen de mentirlle a cidadanía. Isto sabe o todo o mundo. Fagan públicos. Pide aquí, vostede, se son tan valentes, que Turgalicia faga públicos os contratos coas aerolíneas. Por que non o pide? Porque o día seguinte o seu xefe ten que marcharse. Esa é a realidade. Matou o seu turno de palabra. Moitas grazas. Ten a palabra e pecha o turno de intervencións a vicepresidenta Luisa Sánchez. A ver, señora Iglesias, yo sé que son expertos en bulos, lo tengo clarísimo, pero para llegar a acuerdos hay que trabajar mucho con las aerolíneas. Y desde luego el alcalde de Vigo no es experto en hacer amigos. No se entendió con Vueling, igual que en su día no se entendió con Volotea, que salió huyendo de Peinador, puso verde a Air Nostrum y hace poco amenazó incluso con demandar a la patronal de las aerolíneas. De verdad, insisto en que es una manera muy curiosa de hacer relaciones. Yo le pido que vaya en esa línea porque Fitur está a la vuelta de la esquina y es la única salvación que tenemos. Y, desde luego, si tenemos que dedicarnos a algo, además de desmentir esos bulos, pues habrá que desde luego, desinflar el triunfalismo del PSOE, ¿no?, que habla de un refuerzo de operativa en Peinador, retorciendo los datos. Hoy mismo, en el Faro de Vigo, sale una noticia diciendo que Vueling va a trabajar muchísimo más en Santiago, pero que en Vigo queda todo congelado. ¿Por qué? Porque estamos dándole la vuelta a las compañías. Decían eso, que no iban a perder operaciones y este invierno, con respecto al anterior, desde luego que se han perdido muchísimas. Solo hay que comparar las frecuencias que ofrecía Ryanair a Barcelona y las que ofrecerá Vueling, que no son ni muchísimo menos las mismas. Y, desde luego, las estadísticas se demostrarán con el tiempo, no hay más que esperar a que lo confirmen. ¿Y cómo se van a suplir
las plazas que ofrecía Air Nostrum a Valencia, porque esta ruta directa operó todo el invierno pasado y se ha caído de la parrilla de vuelos. Y Air Nostrum, que reeditará los habituales vuelos a Mallorca en Navidad, nos tenemos que conformar con esto, porque la conexión Vigo-Palma se mantuvo toda la temporada de invierno anterior y esta se ha perdido. Y no quiero hablar del enlace a Londres, 3 frecuencias semanales que se pierden y no 2, como se ha dicho. Así que pueden difundir todos los bulos que quieran sobre contratos de aerolínea y pueden manipular los datos y pueden retorcer los motivos de la marcha de Ryanair de Galicia, pero no van a lograr ocultar la realidad. Y es que AENA hace dejación de funciones, también el Ministerio de Transportes, y que el Concello de Vigo ha renunciado a Peinador en cuanto ha dejado de darle fotos y titulares al señor Caballero, que deja tierra quemada. Así que desde luego, si... Rematou o seu turno de intervención. Procedemos á votación do punto número 15, que é moción do Grupo Provincial do Partido Popular relativa á solicitud do Goberno de España da adopción de medidas para a revitalización do aeroporto de Peinador Vigo. Votos a favor. Abstencións. En contra. Queda aprobado por maioría de 14 votos do Grupo Provincial do Partido Popular. Punto número 15, moción do Grupo Provincial Socialista para exixir da Deputación que inste a Xunta de Galicia a asumir a xestión e o financiamento íntegro dos grupos de emerxencia supramunicipais. Ten a palabra o deputado socialista Javier Iglesias Mougán. Gracias, presidente. Moi bo día a todas e a todos. Comezo facendo unha situación, un marco sobre os GES. Os GES naceron no 2013 como unha ferramenta para garantir a resposta rápida en territorios que carecían de parques comarcais, cubrindo actuacións de extinción inicial, salvamento e apoio en emerxencias. Con todo, o modelo actual baseouse en convenios con partición de custos e concertos que coa práctica deixaron dúbidas sobre a súa eficacia, continuidade e equidade territorial debido a que en moitos casos non contan con ferramentas necesarias para responder con seguridade o seu cometido. A competencia en materia de protección civil e planificación de emerxencias é, en última instancia, da Xunta de Galicia. Non é un asunto menor, por iso plantexamos que a xestión e financiamento dos GES deben integrarse plenamente no sistema autonómico con responsabilidades materiais e orzamentarias en mans da Administración que ostenta esa competencia. A realidade aflora cada ano. Existen déficits estruturais e territoriais que poñen en risco a eficacia do servicio. No relativo a medios materiais, moitos grupos operan con vehículos vellos, equipamentos desactualizados, instalacións insuficientes e escaseza de persoal. Cuestión esta última que está a provocar o peche dos mesmos por incumprimento co número mínimo de operarios por quendas de garda, recoñecido ata polo Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, que marcou un número mínimo de 3 persoas por quenda e garda. E tamén podemos ver situacións de persoal con contratos precarios. Cuestións que impiden garantir actuacións seguras e continuidade operativa. Todo isto débese a unha ausencia de planificación estable por parte de quen ten as competencias nesta materia, que é a Xunta de Galicia, e a un financiamento fragmentado. Se analizamos o mapa provincial, vemos que hai problemas graves de cobertura. No Salnés, por exemplo, está a base do GES de Sanxenxo e o subGES de Ogrove, pero a situación real é preocupante. No propio GES de Sanxenxo, como recolleu a prensa fai unhas semanas, faltan medios, o equipamento é insuficiente e mesmo as instalacións presentan graves deficiencias de hixiene, de humidades e demais. Cando un GES, ademais de todo isto, cando un GES ten que suplir a outro, a cobertura é inasumible, polo que decíamos antes da falta de persoal. Este verán, o de Sanxenxo tivo que atender emerxencias no Morrazo a máis de unha hora de camiño. Xa houbo antecedentes, como un incendio en Bueu, onde se chegou tarde. Isto demostra que o modelo actual non garante unha resposta rápida e eficaz. Despois temos que noutras zonas da provincia existen buracos de cobertura e sedes previstas que non chegan a constituirse, onde temos como exemplos os intentos frustrados de creación de GES en Moraña ou Alama, con equipamentos entregados sen poñer en explotación e proxectos paralizados.
Nestas zonas, como tamén o Condado Paradanta ou xa dito Eixo Alama, Ponte Caldelas, Cerdedo Cotobade e tamén o Deza, evidencian coberturas insuficientes ou inexistentes, o que aumenta a ameaza, especialmente en períodos de maior perigosidade, nun territorio moi extenso con alto risco de incendio forestal. Estas carencias non son unha cuestión de xestión local illada, son a consecuencia directa dun modelo disperso no que a Administración autonómica, que debería garantir a planificación estratégica, relega responsabilidades a convenios con deputacións e concellos sen resumir a responsabilidade plena, o que produce unha enorme desigualdade. Concellos con máis capacidade poden afrontar melloras, concellos con menos recursos, como a maior parte deles, ven como o servizo queda en condicións de mínima eficacia ou directamente sen servicio. Por todo iso, o argumento central desta moción é rotundo. A Xunta de Galicia debe asumir a xestión e o financiamento íntegro dos GES. Non se trata de quitar competencias ás administracións locais, sen máis trátase de garantir un servicio público esencial, profesionalizado, con cadros laborais estables, con equipamentos axeitados e cun mapa territorial que garanta a igualdade de cobertura para todas as persoas, independentemente de onde vivan. Integrar os GES ao 100% no sistema autonómico implicaría planificar de maneira coherente, estandarizar requisitos, profesionalizar os postos e distribuir recursos con criterios obxectivos e transparentes. Concretamos, por tanto, no texto que presentamos os seguintes acordos que solicitamos aprobe este pleno provincial. Instar a Xunta de Galicia a asumir de forma directa e íntegra a xestión do financiamento dos grupos de emerxencia supramunicipais, os denominados GES, integrándoos plenamente no sistema autonómico de emerxencias e, por segundo punto, instar a Xunta de Galicia a elaborar no marco deste novo modelo un plan territorial de emerxencias baseado en isócronas de resposta que defina as localizacións, os recursos humanos e materiais e estableza criterios públicos, obxectivos e transparentes de reparto para garantir unha cobertura equilibrada e efectiva en todo o territorio con tempos máximos de intervención homoxéneos. Gracias. Bueno, moitas grazas. Ten a palabra don César Mosquera, do Bloque Nacionalista Galego. Grazas, señor presidente. A verdade é que falar dos GES sin falar de todo o resto, pois, en certo modo, digamos que nos entran moitas dúbidas, non? Por que, por exemplo, os bombeiros, non? Que o consorcio se pide que sea toda a Xunta, por exemplo, cando e, sin embargo, os GES sí, neste caso, neste momento, nesta ocasión. Nos quedan moitas dúbidas e, bueno, dado o avanzado da hora, que non creo que sexa o momento de ter un debate profundo sobre isto, que hai moitas decisións que se foron tomando, moitas, que son, cando menos discutíveis ou que algunhas habrá que replantexalas. Entón, pois, vámonos a abster, no seu momento se discutirán outros matices. Moitas grazas. Ten a palabra por parte do Grupo Provincial do Partido Popular, Alejandro Lorenzo, deputado. Gracias, presidente. Bos días a todas e todos. O Partido Socialista presenta unha moción que parte dunha constatación evidente, a relevancia dos grupos de emerxencias supramunicipais, pero formula unha proposta que non se axusta á realidade normativa nin ao funcionamento efectivo do sistema galego de emerxencias. Compre recordar que, de acordo co previsto na Lei de Emerxencia de Galicia, na Lei de Administración Local de Galicia ou na Lei Reguladora de Bases de Réximen Local, correspóndelle aos órganos de goberno provinciais garantir a prestación do Servicio de Protección Civil e a xestión de emerxencias, incluídos os servicios contra incendios e de salvamento nos municipios que non conten con servicios propios, ben por non estar obrigados ou ver por non ter a obtida dispensa. É dicir, non estamos diante dun baleiro competencial, senón dun sistema compartido, onde a Xunta, deputacións e concellos asumen responsabilidades de maneira coordinada. A pesar disto, a Xunta de Galicia amosou sempre a súa disposición a colaborar e faino con feitos e non con palabras. Asumen máis da mitade do financiamento do GES, 52,5%, que supón máis de 5,6 millóns de euros ao ano, aos que hai que engadir máis de 12 millóns de euros en material entregado desde o ano 2013 e os custos da formación correspondente na Academia Galega de Seguridade Pública. Este esforzo orzamentario é unha mostra clara do compromiso coa seguridade cidadá e coa cooperación institucional. É evidente que toda organización pode ser mellorada, pero tamén é que a opinión das administracións implicadas e da cidadanía é prácticamente unánime.
Os GES realizan unha labor encomiable en materia de emerxencias e na defensa contra calquera incendio. Non esquezamos, o convenio asinado o 30 de decembro do ano 2024 pola Xunta, Deputacións e a FEGAM garante a continuidade dos GES coa estrutura complementaria aos parques municipais e comarcais e permite cubrir con ámbito supramunicipal aquelas zonas desprovistas destes servizos. Ademais, o criterio de distribución de medios responde a parámetros obxectivos e técnicos, disponibilidade de efectivos, realidade territorial e procura de eficiencia operativa. O obxectivo marcado pola Xunta e todos os GES conten como mínimo de autobomba, equipos de escarcelación e furgón de servicios varios, algo que xa prácticamente se cumpre, sen esquecer outros medios entregados como equipos de comunicación, traxe de velutina, desfibriladores ou distintas motos acuáticas. Recordo tamén que a Xunta de Galicia ten elaborado un mapa de emerxencias dos cales dos parques GES, identificando as zonas deficitarias e trasladando esa información ás distintas diputacións provinciais, como administracións competentes en concellos de menos de 20.000 habitantes, para propoñer solucións como a creación de novos grupos ou a xestión máis eficaz. Somos conscientes, así, das necesidades como as zonas de Covelo, Cañiza, Redondela, Pazos, Cotobado, Forcarei, Moraña, Caldas, Cuntis, Alama ou outros máis, que se traballan nesas posibles solucións necesarias e demandadas. Gracias a este modelo que corrixirían as carencias históricas en áreas rurais menos poboadas, garantindo que calquera persoa, viva onde viva, poida ser atendida o máis axiña posible en caso de emerxencias. Neste proceso, a Diputación ten unha responsabilidade clara, construir e mellorar un sistema, dotando das estruturas necesarias que aseguren o seu bo funcionamento. E se falamos de boa xestión, tamén non podemos esquecer exemplos do Consorcio de Bombeiros Provincial, baixo que deste Goberno provincial do Partido Popular, cando se aprobaron a primeira RPT, o primeiro convenio colectivo, medidas que proporcionaron estabilidade laboral, seguridade xurídica e profesionalización a este curso. A esta decisión foi unha mostra clara de como a Diputación debe actuar, construindo estruturas sólidas que reforcen eficacia dos servicios e dando resposta a demandas históricas. Esa é a diferencia entre xestionar con rigor e responsabilidade ou limitarse a facer oposición con titulares. É curioso, cando gobernaban non lles preocupaba buscar ningunha solución, nin tampouco iniciativa algunha. E agora que están na oposición, o único que se lle ocorre é tentar deixar sen competencias a esta mesma Diputación que vostedes mesmos antes dirixían. Por todo isto, o noso voto será en contra desta moción porque non compartimos esa visión de recentralización que deixaría sen papel os concellos e as diputacións cando precisamente o éxito do modelo radica na corresponsabilidade institucional. Moitas gracias. Moitas grazas. Ten a palabra, de novo, deputado socialista Javier Iglesias Mouga. Gracias de novo, presidente. Xa imaginábamos que o Partido Popular ia traer aquí o argumentario de sempre, o que o modelo da Xunta funciona, que non se pode tocar, que con convenios chega e que non fai falta mudar nada. Pero a realidade é outra. Se de verdade funcionase, non habría tantos problemas de cobertura, de medios e de estabilidade no persoal. E non estaríamos aquí reclamando unha solución definitiva. Non é cousa do PSOE, non é cousa deste grupo provincial. Son os feitos. Camións con máis de 20 anos de uso, por exemplo, en Cambados, con ata 25 anos. Brigadas incompletas e con contratos precarios. Comarcas enteiras, como a de Condado Paradanta ou Deza, sen cobertura axeitada, como xa dixen antes. Parques anunciados pola Xunta que nunca abriron ou que quedaron con material guardado nun almacén, como xa pasou en varios concellos desta provincia. Esa é a realidade que o Partido Popular non quere asumir, pero que é evidente. É moi fácil, non? Quen ten competencias en protección civil e en emerxencias é a Xunta de Galicia, non os concellos, non as deputacións, non as entidades locais. E cando a competencia é autonómica, non pode ser que o financiamento e a xestión se descargue sobre as administracións locais que xa bastante teñen con servizos básicos para cubrilos. A Xunta debe facer o que lle corresponde, que é garantir que unha persoa de un concello sen servicio GES, como, por exemplo, as zonas escuras das que falei fai un pouco, teña a mesma protección que outro de outro lugar da provincia onde existen servicios onde non existen servicios de emerxencia próximos, onde sí existen. Podemos falar de custos, por exemplo. Custa máis manter un sistema ineficaz, duplicado e desigual que unificar criterios e integrar os GES na estrutura autonómica. Custa infinitamente máis porque o custe directo do servicio hai que sumarlle, neste caso, o custe das emerxencias ás que non se chega ou se chega tarde. Custan máis as consecuencias dun servicio débil ante un incendio ou unha emerxencia grave que destinar recursos estables
e planificados e custa democráticamente que haxa cidadáns de primeira e de segunda, segundo o Concello no que vivan en canto ás emerxencias, sobre todo, nomeadamente, os incendios. O que pedimos é xustiza territorial, é responsabilidade institucional e é protección da cidadanía. Se o Partido Popular vota en contra, que lles explique logo a veciñanza do Condado, do Deza, do Morrazo, porque non merecen un servicio tan digno, estable, financiado ao 100% pola Xunta de Galicia. Pero hai máis cuestións de fondo que se deben correxir. Non é só un desleixo que esta administración demostra cos GES. Os trámites, por exemplo, con SEAGA deben ser máis sinxelos e lixeiros para que os concellos poidan actuar antes na prevención do risco de incendio. Polo tanto, é evidente que fai falta un cambio estructural a moitos niveis e que pase por configurar un novo modelo de emerxencias homoxéneo, profesionalizado e que permita dar resposta máis rápida e eficaz nos casos máis extremos, o que parece que o Partido Popular desta provincia prefire defender o seu partido en Santiago antes que a cidadanía na provincia de Pontevedra. Gracias. Bueno, moitas grazas. Ten turno de palabra deputado Alejandro Lorenzo. Bueno, me quedo ca frase que dicía a diputada Iglesias ao inicio da intervención cando comenzaba este pleno, non? A realidade é terca. Donde estaban vostedes cando había que aprobar un convenio colectivo cos bombeiros? Donde estaban vostedes cando había que aprobar distintos, tamén a RPT deste propio consorcio de bombeiros? Donde estaban vostedes tamén cando había que sacar distintas plazas de postos técnicos e administrativos para ese consorcio que está baleiro de personal? Donde estaban vostedes cando había que sacar esas 19 plazas de operativos de bombeiros que tamén está sacando este goberno provincial? Miren, volvemos ao de sempre. Vostedes falan dunha Galiza sen planificación en materia de emerxencias, como se aquí non existise nada. E resulta que temos un sistema con leis claras, con competencias repartidas, con convenios asinados e cun mapa de emerxencias elaborado. Pero claro, a vostedes non lle interesa recoñecer o traballo serio, prefiren vender outro tipo de titulares en prensa. É curioso, tanto de falar de valeiros competencias, e resulta que as propias leis que vostedes coñecen perfectamente, a de emerxencias, a de administración local ou a lei de base de réximen local, deixan ben claro quen fai e o que. Pero vostedes, con moita imaginación, prefiren vender a idea de que todo depende da Xunta. Pois xa me dirán para que queremos diputacións ou para que queremos concellos. Debe ser que na súa proposta sobra todo o mundo, menos vostedes. Mentres tanto, a realidade é bastante clara. A Xunta financia máis da metade do GES, os 12 millóns de euros en material de 2013 e a formación necesaria para todo ese personal. Pero claro, iso deben ser detalles sen importancia porque vostedes o que prefiren é dar lección de xestión sen mirar ningunha das cifras. E non esquezamos que gracias a este modelo temos autobombas, equipos de descargación, furgóns, comunicacións, pero segundo vostedes e para vostedes seguimos no deserto. Falan tamén de que non hai planificación territorial, pois nada, haberá que explicarlles outra vez a Xunta elaborou un mapa de emerxencias identificando zonas deficitarias e propoñendo solucións. Pero claro, iso obriga tamén as diputacións a asumir a súa parte. Vostedes prefiren facer como se non existise. Mellor culpar a Xunta de todo e así todo é máis cómodo. E se falamos de modelos, unha vez máis, non estaría de máis recordarlles que fai o Partido Popular cando goberna, co consorcio, ese RPT, ese convenio, e garantindo a estabilidade e a profesionalización. Por iso, deixémolo claro que a súa moción non é unha solución, é unha regresión. Non mellora o sistema, recorta, non reforza a cooperación, rompea, e non achega a seguridade, senón incerteza. O modelo actual non será perfecto, nada o é, pero legal, equilibrado e mellorable. E, sobre todo, funciona. Esa é a diferencia entre xestionar con feitos ou dedicarse a fabricar problemas imaginarios. En resumo, Galicia ten un sistema de emerxencias estruturado, coordinado e financiado. E vostedes teñen unha moción que serve para un titular, pero non para mellorar nada. Por iso, manteremos o noso voto en contra. Gracias. Moitas grazas. Remata o turno de intervencións do deputado Javier Iglesias Mougán, do Partido Socialista. Gracias, presidente. Chegados a este punto, temos unha postura do Partido Popular onde se defende claramente un modelo de GES descentralizados e brigadas municipais fronte ao modelo que defende este grupo provincial, este partido do Partido Socialista homoxéneo, dependente da Xunta de Galicia. Un modelo, o do Partido Popular, por certo, con 200 prazas en cubrir en Galicia, un modelo que tiña no ano 2016 263 brigadas fronte ás 151 que tiña fai pouco no ano 2023. Mostra todo dunha fórmula esgotada, precaria e ineficaz. Precisamos uns grupos de emerxencia públicos que sexan estables e conformados por profesionais dependentes da Xunta de Galicia. Temos que insistir nesto porque defendemos un modelo que garanta a igualdade, a estabilidade e a seguridade para toda a cidadanía
ou mantemos un parche no que cada concello e cada deputación cargan cunha responsabilidade que non lles corresponde. O que pedimos nesta moción é claridade institucional, que quen ten a competencia, a Xunta de Galicia, asuma tamén a xestión e o financiamento ao 100% dos GES. Non hai nada máis lóxico nin máis xusto, porque falamos dun servicio esencial que actúa cando hai lume, cando hai unha enchente, cando hai un accidente grave, en definitiva, unha emerxencia. Moitas zonas e comarcas da provincia de Pontevedra saben ben o que significa ter medios insuficientes. Vilaboa, moi preto de aquí, é un exemplo claro, ou vehículos obsoletos, como dixen antes, no caso de Cambados e tantos outros concellos, e persoal sen estabilidade. Non se pode aceptar que haxa cidadáns con menos protección por vivir nun concello máis pequeno ou con menos recursos, repito. A Deputación de Pontevedra debe exixir á Xunta o que lle corresponde, e o Partido Popular debe decidir se se pon do lado da veciñanza da provincia de Pontevedra ou se segue agochando as carencias dun modelo que fai augas por todas partes. Temos que recordar que este verán, mentras o presidente Rueda pedía a Pedro Sánchez medios humanos e materiais de apoio, moitos GES non estaban operativos e hai que dicir que en moitos casos participaron na extinción de incendios con traxes ou mangueiras en mal estado, un trato inadmisible para un colectivo que arrisca a súa vida para protexer a nosa. Moitas gracias. Ben, procedemos á votación da moción que consta que está no punto número 16, que é do Grupo Provincial Socialista, para exixir da Deputación que inste a Xunta de Galicia a asumir a xestión e o financiamento íntegros dos grupos de emerxencia supramunicipais GES. Votos a favor? Abstencións? En contra? Queda rexeitada por a maioría de 14 votos. Punto número 17, moción do Grupo Provincial Socialista para exixir da Deputación que inste a Xunta de Galicia a mellora do servizo de axuda no fogar e outros acordos complementarios. Ten a palabra a deputada socialista Digna Rosa Rivas Gómez. Moitas grazas, señor presidente. Bo día. Como decimos, e como xa non é a primeira vez, os socialistas galegos levamos dende o inicio desta legislatura solicitando que se cumpra a Lei de Servicios Sociais de Galicia do ano 2008. Nela falase da elaboración dun plan estratégico que sería elaborado polo Goberno da Xunta de Galicia co fin de que cada 6 anos ter unha planificación conxunta entre concellos, goberno autónomos e técnicos. Pero a realidade é que esta obriga nunca se cumpriu. Cando noutras autonomías se están a financiar, están finalizando o segundo plan estratégico. Pero a realidade é que o Servizo de Axuda no Fogar, o SAF, é o recurso de dependencia que máis elixen as galegas e galegos, pero está sendo empregado como un caixón desastre. De xeito, que tamén palía a longa espera da Lei de Dependencia máis dun ano como mínimo, e iso podemos constatar calquera dos que hoxe estamos aquí. Asemados concellos veñen prestando este servicio a modo de parche, volvo a repetilo, debido basicamente á ausencia dese plan estratégico establecido na Lei de Servicios Sociais e que é unha obriga do Goberno da Xunta de Galicia e polo que levamos esperando 16 anos. É precisamente esa falla de planificación que levou a que os concellos de Galicia tiveran que dar resposta a través do Servicio de Axuda no Fogar a insente demanda que suscitaba a Lei de Dependencia a marxe do propio Servicio de Axuda Municipal. O que vende a acontecer co asesinato, o 29 de xullo de 2025, de Teresa de Jesús Rodríguez, traballadora do SAF no Concello do Porriño, que pedira ao día antes non acudir a prestar o servicio no domicilio debido ao acoso sufrido polo usuario que acabou coa súa vida. É unha terrible e cruel consecuencia do abandono e a saturación que padece o servicio en toda Galicia. O SAF é hoxe en día un traballo feminizado e precarizado, polo que ten un marco amplo no que poden ser vulnerados os dereitos laborais das traballadoras e así se constatou por desgracia. Empresas que estiran ao máximo as quendas e libranzas das traballadoras, e creo que os alcaldes e alcaldesas que estamos aquí o sabemos. Moitas delas rexeitan pedir baixas polo precario salario que chegarían a percibir. E mesmo ven como se incumpre a avaliación de riscos laborais obrigatoria en todos os domicilios onde se presta o servicio.
O acontecido en Porriño é un terrible exemplo de como levar a situación ao límite. A Deputación de Pontevedra financia parte dos custos do servicio da axuda no fogar nos concellos de menos de 20.000 habitantes a través do Plan de Cofinanciamentos dos Servicios Sociais Comunitarios Municipais. Este plan inclúe achegas para a prestación directa do SAF e garante que os concellos máis pequenos conten con recursos mínimos para ofrecer un servicio de calidade, ademais de facilitar convocatorias e subvencións para evitar desigualdades territoriais. É a súa responsabilidade indirecta exixirlle á Xunta de Galicia que actualice por fin o convenio colectivo do SAF, convenio que leva dende o ano 2010 coas mesmas condicións indignas, o que pon en perigo incluso a seguridade das persoas traballadoras deste servicio. A Xunta non escoita e a Diputación é a que, en este caso, é a súa cómplice. Só unha desgracia como acontecida en Porriño parece ter servido para poñer o foco na crúa realidade deste servicio esencial. Polo tanto, vou a dar paso, en este caso, a eses acordos que, diante de todo isto, o Pleno insta a Deputación ao cumprimento dos seguintes. Primeiro, en acordo coa FEGAM, exixir a aplicación do Real Decreto do 10 de setembro no que se introducen as seguintes modificacións. Incluir expresamente ao persoal de axuda ao domicilio no réxime xeral de prevención de riscos laborais. A avaliación de riscos laborais obrigatoria en todos os domicilios onde se preste o servicio. As avaliacións deben ser presenciais e adaptadas ás condicións de fogar e da persoa usuaria. Implantación de medidas preventivas, dotación de medios mecánicos, descanso entre servicios, dobre persoal. Recoñecemento médico gratuito como mínimo cada 3 anos. Obriga da formación preventiva durante a xornada ou compensada. Protocolo contra acoso obrigatorio. Constitución nun prazo máximo de 2 meses da Mesa Técnica de Dependencia para que os responsáis políticos e os colexios profesionais do sector acorden un plan de actuación que solvente con urxencia e coa planificación a futuro unha coordinación e racionalidade sobre a prestación de servicios e a concesión dos dereitos tanto das persoas traballadoras como usuarias. A creación nun prazo máximo de 3 meses dun observatorio sobre o sistema de dependencia en Galicia. Non poidan obterse datos sistemáticos da prestación do SAF. A elaboración inmediata dun plan estratégico de servicios sociais, tal e como recolle a Lei de Servicios Sociais de Galicia, de forma que os servicios sociais comunitarios poidan actuar de xeito coordinado e conforme aos servicios que lles son propios. E, por último, incrementar o prezo por hora do confinanciamento para o servicio do SAF correspondente á Diputación de Pontevedra para os concellos de menos de 20.000 habitantes e instar a Xunta de Galicia a incrementar tamén o prezo hora de financiación. Son os acordos que teño que ler para que se podan levar esta moción a cabo. Pero volve ter máis Moitas turnos de grazas, palabra, así presidente. que xa superou antes tamén houve algún que superou con tempo, quedamos todos igualados. Ten a palabra María Manuela Rodríguez Pumar, deputada do Bloque Nacionalista. Bo día de novo. Ben, nos 16 anos transcurridos desde a creación do Servicio de Axuda no Fogar, incrementouse progresivamente tanto o número de persoas usuarias como mudando as necesidades e tamén se foron detectando eivas e carencias que están sen resolver e que urxen a adaptación do SAF á realidade actual. Por outra parte, os concellos seguen atrapados na prestación dun servicio necesario, pero impropio dunha administración local, e deben xogar un papel completamente diferente, ou deberían, na prestación de materiais de servicio, pois están a asumir, sen os recursos económicos, humanos e materiais necesarios, a xestión e o control prácticamente en exclusiva deste esencial servicio de atención a persoas maiores e dependentes. O asasinato de Teresa de Jesús, empregada do SAF no Concello de Porriño, cando se estaba traballando no seu domicilio, constitúe un feito excepcional e gravísimo e puxo en evidencia, dunha maneira cruenta, os riscos aos que se expoñen as traballadoras do SAF. Tamén pon de manifestos diferentes perfis das persoas usuarias e os seus entornos familiares e reabriu o debate sobre a necesidade dese preceptivo informe social previo á asignación dese recurso como un instrumento que poida garantir de mellor maneira o acerto no modo en que debe abordarse a prestación material do servizo que legalmente lle corresponda ás persoas usuarias.
Dende hai anos, tanto as traballadoras do SAF como as organizacións sindicais que representan veñen denunciando situacións inadmisibles que se están a producir nos domicilios e que lles supoñen un risco importantísimo, insinuacións, intentos de agresión, incluso sexual, exigencias mesmo de prestación de servizos que nada teñen que ver co servicio de axuda no fogar concreto da atención á dependencia. Compre ter en conta que esas auxiliares desenvolven o seu traballo acudindo soas aos domicilios particulares, nos que teñen que cuidar a persoas con moi diversas problemáticas que van incluso máis aladas que inicialmente se supuña que tamén agora cubren a persoas que teñen saúde mental e drogodependencias, non sendo necesariamente persoas maiores. Coñecedores desta situación, desde o BNG vimos defendendo tamén a urxencia de acometer unha reforma estructural do SAF para adaptalo á nova realidade e ás novas necesidades. Unha reforma que permita garantir mellores condicións laborais e salariais para as traballadoras, tamén no referido á súa protección e unha maior prestación do servizo ás persoas usuarias. O asasinato de Teresa de Jesús ten que supoñer un punto de inflexión para introducir mudanzas, especialmente normativas, para conseguir esa seguridade e esas garantías. Sabendo que o SAF consideramos que debe ser asumido pola Xunta de Galiza por ser da súa competencia, tamén o consideramos como mellor garantía de que o servicio se ofreza con igualdade de dereitos e obrigas para todas as persoas usuarias e para todo o persoal traballador con independencia do concello en que se preste. Mas, mentras isto non se materialice, ese cambio, consideramos fundamental facer unha serie de reformas como, dende logo, incrementar o financiamento. Obviamente, a Xunta de Galiza debería custear o custe real e efectivo do servizo e tamén aprobar modificacións normativas oportunas que permitan adoptar de modo inmediato e con seguridade xurídica para os concellos e as empresas adxudicatarias as medidas de suspensión temporal ou total do servizo en caso de denuncia, que creemos que é fundamental e o que sí, efectivamente, podería ter salvado a vida de Teresa de Jesús. Por esa razón, nos facemos unhas propostas que debo aclarar aquí, que inicialmente, e foi por un erro meu, eu non lera máis que os dous primeiros acordos da moción do Partido Socialista e fixamos unha proposta de sustitución porque nos parecía que quedaba moi pobre. Obviamente non vimos os 3 puntos que iban na última páxina. A vista deses puntos, agora o que facemos é mudar a proposta de sustitución por unha proposta de engádega aos puntos que xa recollía a moción do Partido Socialista. Se así o aceptan, nos meteríamos esas propostas que teñen a ver con ese protocolo que debe ser buscado a maior brevidade, a reforma estrutural do SAF, a necesidade imperiosa de incrementar tanto o financiamento como reducir os tempos de espera na Lei de Dependencia, que eso sí que estaba recollido na súa, por eso digo que a veces o mellor algo se pode solapar, para que o SAF deixe de ser o paliativo ás longas demoras da Lei de Dependencia. Esa sería a nosa proposta e xa o PSOE dirá se acepta as engádegas e en función de eso votaremos despois. Moitas gracias. Ten a palabra a deputada María Ramallo. Bo día outra vez. Eu vou a sintetizar pola hora todo o que me gustaría decir sobre o SAF, tratando de envolver un pouco a moción presentada polo Partido Socialista, que lle corresponde a eles decir se admiten ou non a emenda presentada polo Grupo Provincial do BNG, pero si quixera decir por que vamos a votar en contra. Vamos a votar en contra porque, efectivamente, é unha tristura que cada vez que hai un desenlace tan tráxico como o que ten acontecido en Porriño, pois é verdade que, por parte de todas as administracións, nos poñemos a ver que podemos facer para tratar de que non se volva a producir. É verdade que se articulan os mecanismos necesarios e aí se está traballando desde a FEGAN con as primeiras reunións para que desde todas as administracións e todos os colectivos, que un pouco o que aquí se refliste, haxa un acordo, xa houve unha mesa de traballo onde o ISGA, ese organismo técnico da Xunta de Galicia en materia de prevención de riscos laborais, centraliza a elaboración de todas as propostas deste protocolo. Houve xa unha reunión que foi promovida pola propia FEGAN, onde participaron representantes da Xunta de Galicia, da Delegación do Goberno, das asociacións empresariais do sector e dos sindicatos máis representativos, onde o que se pretende é achegar
Fortuna se acordouse que fora o propio Instituto de Seguridade e Saúde Laboral de Galicia a que elaborase esa proposta de texto deste protocolo dada a súa condición de órgano técnico da Xunta de Galicia en materia de prevención de riscos laborais, encargado tamén da coordinación das políticas públicas de seguridade e saúde laboral para a mellora das condicións de traballo co obxecto de eliminar ou reducir na orixe os riscos inherentes ao traballo. Sin quitar un ápice do que levamos aquí falado, non na primeira vez, é a terceira vez que traemos o tema do SAF a este pleno, por parte dos concellos temos dous problemas fundamentais, que un vai ligado ao outro. O principal o tema económico, porque é competencia municipal pola Lei de Servizos Sociais. Somos nos os que licitamos, os que contratamos, os que pagamos, prácticamente na maioría dos concellos, é o segundo contrato máis elevado desde o punto de vista económico, despois do de residuos sólidos urbanos, o teño dito outras veces, polo menos no meu caso. Efectivamente, cando se aprobou a lei estatal, se decía que non nos iba a costar nada aos concellos, que levante a man a quen non lle está costando o SAF, que se iba a financiar o 50% desde o Ministerio, porque existe un Ministerio dos 22, existe un Ministerio de Asuntos Sociais. Non lle vou a preguntar o nome do ministro, sen buscar no móvil a nadie. Pero existe. E despois está a Xunta de Galicia. Efectivamente, non se financia o 50%, porque entonces os concellos estaríamos sin ter que acarrear ningún custo. Eso sabemos que é inexistente. E non sei se chegará a ser inexistente nunca. Eu teño bastantes dúbidas, pero a verdade é que non se cumpre ese equilibrio que a lei estatal, efectivamente moi apoiada naquel momento no Congreso dos Diputados, trataba de emplear ferramentas. E que é o que pasa con isto? Que a letra sona moi ben e podemos estar prácticamente todos de acordo en como está cambiando as necesidades e os recursos da xente dependente, como ten que acudir, pero a música non acompaña case nunca a letra, porque se o tema económico falla, e falla de base, é imposible que os concellos que estamos licitando prácticamente a 24 euros a hora do SAF nos poda chegar os 12 euros que temos neste momento no último acordo da FEGAN do ano 21, que xa se adiantou un ano para poder pagalo. Que se está neste momento? Pois acordando desde a FEGAN a posibilidade de incrementar o precio hora. A posibilidade de incrementar o precio hora exixíndolle de novo tamén que o Estado pague ese 50% á Xunta de Galicia para que así se nos poda incrementar ese prezo hora, que é o que nos vai afogando os concellos. E, polo tanto, creo que mentras isto non se resolva, a letra nos pode sonar moi ben e creo que os derroteiros polos que hai que ir son esos. E todas as medidas de seguridade e saúde laboral no traballo van, sen dúbida, programadas con que vai a ser máis costoso para os concellos. Polo tanto, unhas medidas e uns pasos, uns chanzos non se subirán se non van unhas medidas unidas ás outras. Está aberta esa mesa coa FEGAN e coa Xunta de Galicia, non só polo tema económico, que tamén, senón tamén polo tema das condicións laborais e que evidencian o que acaba de pasar, pero é verdade, remato, de que non me consta día 30 de setembro que haxa presupuestos xerais do Estado. Creo, non digo nada máis. Moitas grazas. Ten a palabra de novo a deputada socialista Digna Rosa Rivas Gómez. Vamos a ver, señora Ramallo. Por un lado, me parece moi agraciado que sexa vostede a que defenda esta moción como alcaldesa que é, aunque o seu compañeiro que está ao lado, o alcalde de Porriño, sabe moi ben do que estamos a falar hoxe aquí. E como alcaldesa, me vai a permitir co resto dos alcaldes e alcaldesas que estamos hoxe aquí que diga que o SAF é competencia dos concellos. En serio, señora Ramallo, por favor, como pode dizer que é competencia? Non ten que ser competencia. Claro que é competencia porque ao final a temos que asumir, non queda outra. É como todo, non? É como todo. Temos que asumir por responsabilidade hacia cara a nosos veciños e veciñas. Pero eso non diga e non afirme
que o SAF ten que ser competencia dos concellos, porque é mentira, e o sabe perfectamente. Así está sucedendo o que está pasando, e o que acabo de describir antes no expositivo da moción. E o sabe perfectamente, porque, o repito, o vivimos os alcaldes, alcaldesas, cada un, porque a alcaldesa sabemos, hai pouquiño que saliu tamén na prensa dicindo a situación que estaba a pasar, e levaba 5 meses con esa licitación. E a mí se me achacou no seu momento, cando tuve ese problema, tamén. Pero que o problema é que é unha responsabilidade, pero unha responsabilidade con letras mayúsculas. Pero sabe por qué? Porque, por un lado, temos as coidadoras, como estamos falando aquí, que teñen, eu, en este caso, traballei en ese sector, e sei perfectamente do que están a falar e do perigo que se afrontan cada día cando van ao seu traballo, e logo estamos falando dos usuarios e usuarias, que son persoas e que ten que ter ese servicio como algo obrigatorio e necesario, e por dereito. E iso o ten que, en este caso, facer a Xunta de Galicia, como competencia, como se fai a sanidade e como ten competencia en outras cosas, porque sería totalmente diferente, señora Ramallo, o xeito de poder aplicar, en este caso, ese servicio tan necesario. E o sabe perfectamente. Porque por moito que queramos fiscalizar, por moito que queramos facer, é moi complicado chegar. E logo, claro, estaba dicindo vostede agora o tema, que vou a empezar por aí, que é o que tiña aquí puesto, a Deputación ten a obriga, sí que ten a obriga, de urxir a Xunta de Galicia a elaboración do plan estratégico que levan 16 anos en facer, incumprindo a lei, porque dende o inicio desta legislatura e tamén durante os anteriores, o Partido Socialista, o PSDG, estivemos a exixirlle que se cumpra esa lei que obriga a elaboración dun plan estratégico de servicios sociais cada 6 anos, que non se está a facer, un plan que debería marcar a folla de ruta para a coordinación efectiva entre a Xunta, os concellos e os técnicos en este caso, do sector. Con todo, lamentablemente, este plan estratégico nunca se elaborou en Galicia, mentres que en outras comunidades autónomas que estaba dicindo vostede, xa están no seu segundo plan e avanzan na mellora dos seus servicios sociais. A Xunta de Galicia, a realidade, é que recortou 17 millóns de euros en só 2 meses. Rematou esa é este unha segundo decisión turno de intervención. Ten a palabra. Non, rematou. Antes xa tuveches 54 segundos extra. Ahora. Espera un segundo, María Manuela. Ten a palabra María Manuela Rodríguez Pumar, Bloque Nacionalista Galego. Me pasa o mesmo que na anterior. Na anterior moción non sei se anunciaron que iban a aceptar a engádega ou non por parte do PSOE a moción. Señor presidente, é que como se me cortou non pude contestarlle, señora Manuela, perdone. Si aceptamos en este caso, engader, porque o que non entendíamos era sustituir, non? Porque estaba claro que moitas dos acordos que nos levamos aí se repiten nos seus que levan en este caso engadindo, non? Pero si aceptamos, logo falaremos co secretario para dar esa redacción correcta a esos acordos e a esa moción. Moitas grazas. Non lle cortamos nada. Tuvo 8 minutos e 54 segundos para decir se lle aceptaba ou non. Non lle cortamos nada. Non. Vale. Queda entón, procedemos á votación deste punto número 17, que é a moción do Grupo Provincial Socialista para exixir da Deputación que inste a Xunta de Galicia a mellora do servizo de axuda no fogar e outros acordos complementarios. Votos a favor? Abstencións? En contra? Queda rexeitada por unha maioría de 14 votos. Punto número 18, moción do Grupo Provincial do Bloque Nacionalista Galego para recuperar a liña de axudas da Diputación de Pontevedra á rehabilitación e conservación do patrimonio marítimo e fluvial con dotación suficiente no orzamento 2026 e sucesivos. Ten a palabra, deputada María Ortega, do Bloque Nacionalista Galego. Moitas grazas, presidente. Galicia é un país caracterizado históricamente pola súa vinculación coas diferentes actividades económicas, sociais, deportivas e culturais que se desenvolveron alrededor do mar e dos ríos, as cales xeraron un rico patrimonio cultural que nos caracteriza como pobo. A pesar de que existe un marco normativo que indica a obrigatoriedade das institucións de protexer o patrimonio marítimo fluvial, na actualidade a posta en valor de todo ese patrimonio está fundamentalmente en mans de asociacións.
Algúnas delas, hoxe aquí, con nós nesta sala, a que lles agradezo a súa paciencia ás horas que estamos. E que, con moi poucos medios e recursos, pero con moita vontade e esforzo colectivo, están a cargar sobre sí o peso de recuperar, rehabilitar, conservar e divulgar este patrimonio. Na Galiza, este movemento cultural está representado pola Federación Galega pola Cultura Marítima e Fluvial, Culturmar, que agrupa a máis de 40 entidades de distinto carácter xurídico, ademais das que están asociadas nesta federación. Na costa da provincia de Pontevedra existen máis de 23 asociacións ou entidades que levan este peso. Ata este ano, estas asociacións contaban con axudas da Deputación de Pontevedra, primeiro de xeito puntual durante o mandato do popular Rafael Douzán e despois anuais e de maneira estable durante o período 2020-2024 a través da liña de subvencións dirixidas a entidades en ánimo de lucro para a recuperación e posta en valor do patrimonio marítimo fluvial na provincia de Pontevedra. Esta liña de axudas contribuiu a que as asociacións puideran rehabilitar e recuperar embarcacións tradicionais, así como manter outros bens do patrimonio marítimo fluvial, que por se mesmas non poderían abordar, conseguindo así o que hoxe sexamos quen de desfrutar deste rico patrimonio fundamental para entender o desenvolvemento das comunidades litorais do país e, por suposto, da nosa provincia. Na actualidade, esas asociacións atópanse con que o actual Goberno Popular da Deputación de Pontevedra desmárcase das actuacións levadas a cabo polos gobernos anteriores. Incluso desmárcanse da filosofía da propia Xunta de Galiza, mostrando unha vez máis a súa falta de interese no mantemento do patrimonio cultural. E non convoca esta liña de axuda. A falta de sensibilidade política do Partido Popular Provincial neste sentido é reprochable e merece a nosa reprobación política. Cabe sinalar que en todos os lugares do mundo onde existe un mínimo de conciencia do propio, da cultura de seu e dos atributos que constitúen o acervo dun pobo, o patrimonio marítimo é conservado, recuperado e posto en valor, como acontece entre outras localidades en Portugal ou no País Vasco. Coa supresión das axudas, o tecido asociativo vese agora carente de recursos para acometer as labores que permiten manter en bo estado o conxunto singular e importante de embarcacións tradicionais e outros bens patrimoniais, o que na práctica supón abocalas á desaparición. Por todo isto, solicitamos a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, instar ao Goberno da Deputación de Pontevedra a convocar novamente e de maneira estable a liña de axudas para o mantemento, conservación e rehabilitación do patrimonio marítimo e fluvial con dotación suficiente no orzamento do 2026 e sucesivos. Segundo, solicitar ao Goberno provincial que consensúe con Culturmar o contido, condicións e contía económica das partidas, xunto con todos aqueles aspectos que teñen que ver cos criterios de valoración e resolución de concesión das axudas, co fin de permitir unha diversificación de actividades que vayan dende a reparación, conservación, rehabilitación a construción de réplicas. E terceiro, dar traslado do acordo do Pleno á Federación Galega pola Cultura Marítima e Fluvial. Moitas grazas. Ten a palabra deputada socialista Ana Laura Iglesias. Sí, moitas grazas, presidente. Nada, moi brevemente. Realmente, estando moi de acordo co exposto, neste caso, polo Bloque Nacionalista Galego, anunciar o noso voto a favor, a prol desta iniciativa, desta moción, para que se restitúen estas axudas a rehabilitación e conservación do patrimonio marítimo e fluvial, como se viña facendo dunha forma máis que continuada ao longo de diferentes gobernos, incluído o goberno anterior. Nada máis. Moitas grazas. Ten a palabra o vicepresidente Rafael Domínguez. Muchas gracias, señor presidente. Buenos días a todos. Bienvenidos a ustedes. Yo les pido que, por vergüenza, retiren la moción. Se lo estoy pidiendo aquí y lo pido como hacer. Lo pido por vergüenza. ¿La retiran? No, bueno, pues vamos a hablar de fútbol. Si me permiten, vamos a hablar de fútbol y, sobre todo, vamos a hablar de los líderes en el fútbol. Yo creo que hay tres tipos de líderes en el fútbol y vamos a llegar al tema. El primero
Es en el equipo que juega bien, que los jugadores juegan bien, pero que no llegan los resultados. Y de repente aparece un líder que hace que las piezas encajen, un líder que hace que las piezas funcionen y esos equipos empiezan a tener victorias. Si me permiten, un buen ejemplo puede ser don Luis López. Llegó, hizo un buen equipo y consiguió la victoria, como es tener esta Diputación de Pontevedra. Luego hay otros tipos de líderes, aquellos que ven lo que les está viniendo encima y entonces lo que deciden es irse. Esos líderes lo que dejan es un desierto, lo que dejan es algo que no funciona, lo que dejan es algo con jugadores individuales que ya no saben jugar en equipo. No es que vaya a decir yo que el señor Font sea un líder, pero visto lo que le acompañaba, desde luego lo parece. Y es un ejemplo el señor Font que se ha ido y lo que ha dejado, desde luego, es bastante triste, por decirlo de alguna manera. Esos equipos generalmente, hasta que no se reconstruyen, no vuelven a funcionar ni a tener victorias. Pero hablaba de tres líderes y hay un tercer tipo de líderes y son aquellos que se resisten a dejar el campo. Aquellos que tuvieron victorias, aquellos que tuvieron grandes éxitos, aquellos que fueron grandes jugadores, pero que se van arrastrando por el campo. Aquellos que ya han jugado sus mejores partidos. Y me estoy refiriendo al señor Mosquera. Señor Mosquera, ¿cómo es posible que usted, con su experiencia, haya permitido que su grupo presente esta moción? ¿Cómo es posible que usted haya permitido esta moción? Señor presidente, si me permite, me voy a levantar un segundo para darles un documento. Es un segundo solo. El tiempo corre. A ver, señor Mosquera, ¿de verdad que presentan ustedes una moción para recuperar las ayudas el día 15 y el día 11 tienen firmadas por este señor que les habla las ayudas y el inicio del expediente? ¿De verdad que ustedes no vieron el expediente durante todo este tiempo? Presentan una moción, mira que el bloque presenta pocas mociones, presentan una cuando está el expediente. Es más, la Junta de Gobierno de este viernes, que está convocada y tienen ustedes la convocatoria, van las bases de eso. Señor Mosquera, con su experiencia, con su capacidad, con todo lo que ha dado, ¿cómo es posible que usted haya permitido a su grupo presentar esta moción? ¿Cómo es posible? La firman el día 15 y está firmada. Tiene mi número, llámenme. Oiga, la semana pasada, hace 15 días, me dijeron, ¿cuándo va a ser lo de la directora del museo? ¿Cuándo sale la convocatoria? Les dije, está a punto. Salió. Si me lo preguntan, se lo hubiese dicho. Presentan ustedes una moción para algo que está presentado, que está iniciado el expediente 4 días antes y que va a esta Junta de Gobierno, y lo firman el día 15. Señor Mosquera, con su experiencia, ¿cómo puede pasar esto? Señor Mosquera, le tengo aprecio personal, mucho. Le tengo aprecio político desde la diferencia ideológica, pero esto no es digno de usted. Cuando alguien que ya ha jugado sus mejores partidos se arrastra por el campo, tiene dos características. La primera, sus colaboradores y sus compañeros de equipo no se lo dicen, y no se lo dicen por el respeto por los éxitos pasados. La segunda, es el campo el que les pone en su sitio. Señor Mosquera, que hayan traído ustedes esta moción, bajo su supervisión, que es el portavoz, de verdad que da vergüenza ajena. Yo les he pedido que la retirasen. El expediente está en marcha desde antes que presentasen la moción. A esta Junta de Gobierno van las bases y ustedes no se enteran de lo que es la Diputación. De verdad que no se enteran. Muchas gracias. Tenga palabra María Ortega, do Bloque Nacionalista Galego. Moitas grazas. De verdade que eu quería ser constructiva neste punto. Quería selo. Pero vostede lle ten tanto aprecio o señor César Mosquera como desprecio
acaba de mostrar cara a miña persoa e cara a un excompañeiro desta Deputación. É vostede un mal educado. E o sinto decir así, paréceme un mal educado. E dito isto, eu non vou a falar de fútbol. Eu vou a falar das liñas de axuda da recuperación do patrimonio marítimo fluvial, que é o que vin eu aquí hoxe, é o que me interesa neste momento e teño que respetar as persoas das entidades que hoxe nos acompañan a estas horas do día. Entón, vou a pasar a ser correcta e non como vostede, que se ten que confrontar no Concello de Pontevedra co señor Mosquera é o seu problema. Pero non traia eses trapos a estes lugares, por favor. E respete a xente que ven aquí a traballar. Non insulte nin falte o respeto, por favor. E agora lle vou a decir, mire, no 2020 estas axudas saíron tarde, convocáronse tarde, en outubro, porque había que facelas de novo, as bases había que facelas. Pero a partir dese ano, aparte de que a cuantía era considerable, de 150.000 euros, o que se podía naquel momento, a partir dese ano, as bases convocáronse con tempo suficiente para que as entidades poideran presentar, primeiro souberan que iban a sair, e despois puideran presentar os seus proxectos, que son proxectos importantes e moi caros. Xa dixen na defensa, na presentación da moción, que estas entidades están formadas por persoas voluntarias que poñen os cartos dos seus petos, que se non saben que hai unha axuda non se poden embarcar en levar a cabo ningún proxecto de rehabilitación ou de conservación destes bens. Entre outras cousas, porque se necesitan pedir financiamento externo, precisan dunha resolución desta Deputación para que lla dean, no caso da Deputación, obviamente. Miren, esta proposta, este informe proposta, o presentaron o 9 de setembro. O 9 de setembro, ainda que despois o firmaría vostede, non sei, o 11, pero estaba redactado o 9 de setembro. Sabe o que pasou o 9 de setembro? O 9 de setembro, vostedes, en Xunta de Goberno, aprobaron unha contratación urxente e en exclusividade para que unha entidade financiara ou levara a cabo unha regata na que participaba o emérito. E o emérito moitísimo máis importante que as asociacións da provincia que defenden o noso patrimonio marítimo fluvial. Moitas grazas. Ten a palabra a voceira socialista Ana Laura Iglesias. Gracias, presidente. Eu non tiña pensado volver a facer uso da miña quenda de palabra, pero vésome na obriga de decirlle ao señor Domínguez que vostede é un irrespetuoso e un indecente. Sí, mire, eu levo o millor menos anos que vostede en política, 10 anos, Na miña vida, teño debatido con moita xente, incluído co portavoz, co voceiro do Partido Popular, co señor Cubela. Xamais me enfrentei ás descalificacións que vostede proferiu, non só hoxe, senón tamén no anterior pleno, hacia esta voceira socialista. No anterior pleno non tuven a ocasión de poder decir isto porque xa non tiña turno de palabra. E foron os meus compañeiros os que tuveron que salir en defensa da miña persona. Pero hoxe sí teño turno de palabra. Así que yo vou a pedir, como compañeira de corporación, non empregue nin ese tono condescendiente, nin intente facer de menos a unha voceira. Espero que non sexa porque esa muller e o meu antecesor fose un home. Espero que non sexa por iso. Pero facer de menos a unha voceira en comparación con outra persoa é bastante feo. E di moito tamén da connivencia do presidente da Deputación para con este tipo de actitudes que está tendo vostede neste pleno. Xa é a segunda vez que lle falta o respeto a esta voceira. Eu teño debatido con varios dos seus compañeiros e compañeiras neste pleno e noutros plenos, incluso noutros momentos sendo eu diputada de goberno.
E xamais, yo digo, xamais vimos neste pleno, neste salón de plenos, unha actitude como a que ten vostede e unhas descalificacións como a que fai vostede á oposición. Non solamente a mí, sino neste caso tamén a miña compañeira do Bloque Nacionalista Galego. De verdad, señor Domínguez, eu non entendo a que ven esa actitude e esas formas de dirixirse á oposición. Ten a palabra vicepresidente Rafael Domínguez do Partido Popular. La comparación del señor Fondo fue con la portavoz, fue con todo el Grupo Socialista. Por lo tanto, no tiene que personalizar en usted. En cuanto a las ayudas marítimo-terrestres, está claro. Yo voy a leer la moción que presentó el bloque, porque a lo mejor me equivoco yo. Moción del Grupo Provincial do Bloque Nacionalista Galego para recuperar a liña de axudas da Diputación de Pontevedra. Está en orzamentos, está nos orzamentos, está en presupuestos. Se dijo que se iba a hacer, se preguntó al presidente si se iba a hacer y se dijo que sí. Si ustedes me llaman, yo les digo sí. Por el exceso de trabajo, al que agradezco, ha habido un pequeño retraso, pero es que presentaron esto después de haber iniciado el presupuesto. El expediente. Podían ustedes llamarme y decirme, oiga, mire, ¿cómo va esto? No costaba, y yo les digo siempre la verdad. Pues sí, va con un poco de retraso, pero van a salir, no os preocupéis, que está en presupuesto. Y va a seguir estando en presupuestos en los próximos años, como no puede ser de otra forma. Nosotros respetamos absolutamente este trabajo, porque si no lo respetásemos, lo apartábamos de los presupuestos y no lo poníamos. Está en presupuestos. No nos gusta poner cosas en presupuestos que no se van a llevar a cabo. Meditamos profundamente cada vez que tomamos la decisión de llevar los presupuestos, que nosotros los hacemos, no como Pedro Sánchez, cada euro que se utiliza. Lo que pasa es que es ilógico y, desde luego, habla muy poco del trabajo de toda la bancada de enfrente, decir y presentar una moción para iniciar unas ayudas que ya está iniciado el expediente. Podían haber llamado, ya no a mí, a lo mejor les da apuro llamarme a mí. Hablen ustedes con los responsables que hace poco trabajaban con ellos, hablen con ellos y les digan cómo está. Hablen con ellos, pregunten, cúrrenselo un poquito. Señor Mosquera, de verdad, yo creo que este es un patinazo que no es digno de usted y debería tener usted... No, claro que sí, debería tener... Es usted el responsable, el portavoz. Entonces, yo les digo, por supuesto que va a haber las ayudas, por supuesto que las ayudas son absolutamente necesarias, por supuesto que agradezco a todas aquellas personas que mantienen el patrimonio de tanta y tanta gente. Yo entiendo que ustedes están muy preocupados porque todo lo que hacen últimamente es contra mí, porque en Pontevedra estamos creciendo como nunca y están preocupadísimos. Entonces, están ustedes preocupados y es eso, es esa la situación. Pero de verdad, ¿cómo pueden ustedes pensar, y lo digo de verdad, cómo pueden presentar una moción que presentan poquísimas con algo que ya está iniciado el expediente? No tiene sentido y ustedes lo saben perfectamente. Y con un WhatsApp se hubiese solucionado y hubiesen ustedes dicho las cosas. Por lo tanto, yo les pedí que retirasen la moción. No quisieron. Yo, señor Mosquera, cuando viene usted aquí, de verdad, no sé qué hace toda la tarde, todo ese tiempo. Porque será ver Netflix. Porque desde luego, lo que está haciendo, expedientes no los ve. Muchas gracias. Ben, ten a palabra a deputada María Ortega. Pues está ben. Falta respeto, Edadismo se chama eso, ademais. Vale, moitas grazas. Ben, esta liña de axudas é enormemente necesaria para que os colectivos do patrimonio marítimo desenvolvan proxectos de mantemento e recuperación das embarcacións tradicionais, proxectos que resultan moi costosos, como xa comentei, e que son difíciles de materializar en ausencia de axudas públicas. Os colectivos da provincia de Pontevedra veñen demandando que esta liña de axudas incremente o orzamento total. Empezou con 150.000 euros no 2020, baixou no seu primeiro ano de mandato os 100.000 e está na partida efectivamente orzamentada do 25 con 90.000. Un pouco lonxe dos 99.000 que lle deron a regata do emérito, tamén teño que decilo.
Por outra banda, en numerosas ocasións, os colectivos deben anticipar a elaboración do proxecto e o comenzo dos traballos sen a confirmación da concesión da axuda e, polo tanto, tamén sen coñecer a cuantía o que pon en grave risco a súa economía e provoca dificultades graves. Hai que salientar que a provincia de Pontevedra foi pioneira nesta liña de axudas e que os resultados son visibles, mantendo Pontevedra como a provincia cun maior número de barcos tradicionais dedicados á actividade social de promoción da cultura mariñeira e cun maior dinamismo neste sentido. Señor Domínguez, non retiramos a moción. Quere que lle diga por qué? Primeiro, porque sí que falei co servizo. Claro que falei co servizo. En febreiro iniciaron a facer as bases, bueno, a facelas non, a facer un copia e pega cambiando o ano, simplemente. E aí quedou, Antes do verán, parece que querían darlle outro empurrón, pero como ninguén lles dixo o que tiña que... Como vostede non dirixe o seu departamento, imos a chamalo así, pois non se fixo nada. E claro, agora, como nos presentamos a esta moción, hai moita prisa. Non nos confiamos en vostedes, señor. Onde están as actividades de memoria? Vamos a proceder á votación deste punto número 18, que é a moción do Grupo Provincial do Bloque Nacionalista Galego para recuperar a liña de axudas da Deputación de Pontevedra á rehabilitación e conservación do patrimonio marítimo e fluvial con dotación suficiente no orzamento de 2026 e sucesivos. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda rexeitada por 14 votos. Bueno, unha moción que pedía unha cousa, pois que, como se comentou, se van a aprobar as bases en 3 días na Xunta de Goberno. Pasamos ao punto número 19, dar conta do informe da intervención sobre o período medio de pago a provedores correspondente ao mes de agosto de 2025. Punto número 20, dar conta do acordo adoptado pola Xunta de Goberno na sesión ordinaria do 5 de setembro de 2025, polo que se desestima a solicitude da empresa Orange España para a ampliación do prazo de presentación de ofertas no procedimento aberto convocado para a contratación do servizo corporativo de telecomunicacións da Diputación. Punto número 21 da orde do día, dar conta das resolucións presidenciais. E punto número 22, rogos e preguntas. Ten a palabra don César Mosquera, do Bloque Nacionalista Galego. Grazas, señor presidente. Eu non sei se o que dixo o señor Domínguez se teño dereito a contestar por alusións ou non. Dale a pregunta. Vale, xa me imagino que vai a quitar a palabra. Primeiro, señor presidente, reiterolle, teña cuidado co señor Domínguez que vai dar máis dun desgusto. Segundo, señor Domínguez, está absolutamente desquiciado. Cal é a pregunta? E terceiro, cal é a pregunta ou rogo? Algúnha pregunta que non houbo ningunha? Algún rogo que non houbo ningún? Mais? Damos por rematado este pleno. Moitas grazas. Bo día.